non? Que son un pouco pois as persoas que son representación da xente maravillosa que hai nesa terra, non? Son desta xente que te conquistan dende o primeiro momento e eu agardo que o consigan tamén hoxe con todos vos e con todas vos, eh? Hola Conchi, hola Miguel Garea, vexo que ides entrando por aí, non sei, imagino que estamos con tantas gañas de pasear e de tomar o aire que igual vos pillo a mitade de vos pois disfrutando deso, que ben disfrutado está. Como sabedes, isto queda grabado despois, os que non o vexades no momento podedes velo máis tarde <clears throat> e sobre todo, como sempre, compartir. Hoxe teremos unha nova historia con Suso Martínez e sortearemos, coa pregunta do outro día, sortearemos un lote de viños das catro ISPs xentileza de Wines Wars, vale? Hola Olga tamén por aí. Catro botellas maravillosas, un Terras Mancas de Valdoviño, un Como Cabras de Barbanza e Iria, un Cruceiro do Hío de Morrazo e un Ribeiras de Armea de Betanzos, vale? Esos serán os catro viños que sorteamos, ese lote que sorteamos hoxe, xentileza de Wine Wars. E despois vos contarei cal é o premio que sortearemos o vindeiro martes. E pecharemos, como non, o programa coa nosa sección de José Lix, don José Luis Alcántara, para todos ustedes, eh? Bueno, pois falaremos con el tamén, a ver que nos trae hoxe, que nos ten preparado despois da grandísima sección que nos trouxo outro día con ese escandallo, que por cierto colguei o vídeo por aquí por aí estos días. O digo por os que esteis conectados, desconectados e seades hosteleiros, <coughs> cando menos é moi interesante que lle botedes unha visual a un grandísimo traballo feito por o noso querido José Lix. E eso será o programa de hoxe. Eu agardo que esteades todos xa preparados. Eu imagino que os nosos invitados están listos aí, eh? Sí, eu sei que fai un día enorme. Estiven pensando en facer o programa dende a playa, pero non vai a ser que me pillen alí sentado e metan unha multa ou algo. Entón, nada, eso, pois que os que esteades por aí, grazas por acompañarnos, os que non, que se vayan incorporando, grazas tamén, e os que escoitedes esto a posteriori, pois tamén, gracias. Aquí soando boa música, abríamos con un clasicazo de Jimi Hendrix, pertencente á banda sonora da película Forrest Gump, peliculón, por certo, e este Black Betty, que escoitamos agora para conectar cos nosos invitados. Imos a comezar o Comer e Falar live. E para eso ímonos ata esa terra maravillosa, concretamente ata Cova. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola. Hola. ¿Qué tal? Oh, qué maravilla. Qué maravilla vervos. Bueno, aquí ustedes, deixadme poñer a pantalla para que a xente vos vexa ben, que vexa a melena dos dous, eh? Bueno. Qué alegría vervos. Igualmente. Como va eso? Non sei, estos tempos que nos tocou vivir dá a sensación de que estamos como máis lonxe todavía, non? Sí. Desta necesidade de que temos de vernos, a xente que somos como a nós, que somos xente de querer, non? Sí. Eu creo que os que somos xente de querer o notamos máis, verdad? Xa, bueno, un pouco, sí, eh? Notamos en falta moita xente, o contacto físico. Tamén temos a grandísima suerte de contar coas redes e coa tecnoloxía para poder estar máis cerca. Claro. Que non é o mesmo, evidentemente, pero serviunos moito pois para acercarnos máis. Bueno, uns a outros. Vos, sobre todo ti, xa que eres máis activa nas redes, que estás aí todo o tempo. Ángel sempre, ti eres máis alleo a todo este tema das redes, verdad, Ángel? Cóstame máis, sí, Cóstache, sí. non? Eu son máis de tú a tú, entendes? De verlle ao tío a cara de... Mira, a mí Sí, sí. faime gracia porque a última vez que estiven aí con vos, creo que foi bueno, con vos me refiro de pasar o día, non? Que fun coas miñas peques, non? Que Sí. E sempre me fai moita gracia porque as peques, cando lles digo, bueno, imos ata Trives, ata Manzaneda e tal, va, e imos a ir a Agenor, verdad? E tal. E lle digo eu, pois sí, claro, pasaremos por alí a visitar. Oh, sí, a visitar. O guai é que vamos a pasar alí moito tempo, claro. É que o que me pasa, <laughs> que en canto entro alí... Somos cielos de nenas. Eu en canto entro alí, e xa me din, bueno, vaste poñer a falar con Ángel, vas a poñerte alí de rollo, e hasta luego. Pero é que Casa de Agenor é un lugar para grandes conversadores, verdad? Bueno, si, sempre foi un sitio de orar, entendes? O meu pai oraba, falaba, entendes? Era un pouco, digamos, un pouco druida, entendes? Todo o mundo, un dicían que era un louco, outros que era un visionario, así é a vida. Ten o seu encanto, non? Oiche, o que non podes parecerte aos outros. Claro. Tes que ter a túa personalidade. Evidentemente. E oiches, eu conozco a José Manuel, que lle dá o seu toque personal ao programa, conócelo. Dígocho, oiches, que tiño visto despois eu algún programiña por aí así de escapada de cociña, e casta cousiña do José Manuel, eh. Cuántos anos levas no medio? Puf, pois mira, eu levo facendo radio, eu contaba aquí un día na que me fixeron unha medio encerrona maravillosa de facerme unha entrevista a min, pois mira, dende os 14 anos levo facendo radio. No da gastronomía levo menos, levo 11 aniños. Bueno, esperade porque se nos foi un pouco a conexión aí. A ver si volve, conectando con Cova, conectando, 1, 2, 3, conectando. Vaya, hombre, se nos foi aí a conexión, imos a intentar contactar outra vez. A ver, imos a volver a chamar porque se nos foi esa conexión con Isa e con Ángel. A ver ahora. Estamos tratando de recuperar esa conexión cos nosos amigos de Casa de Agenor. Claro, me fixo a pregunta a min e fastidiouse. Imos a ver si conseguimos recuperar esa conexión. Parece que se lles foi a conexión a eles. Imos a intentalo outra vez ahora, a ver. A ver si é posible. Bueno, pois aí estamos intentando recuperar. A ver si hai sorte. Ai, me di que non está conectado. Bueno, imos a seguir intentando recuperar esa conexión cos nosos amigos de Casa de Agenor, eh? Bueno, estamos intentando recuperar a conexión. Hola, Alex, se vexo por aí tamén. A ver, ahora creo que sí. Imos a intentalo ahora. A ver. Hola, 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 hola. Ahora. Hola, que tal? Claro, é que se me puxo Ángel en plan periodista e xa se me cruzaron todos os cables aquí de repente. Agora, un pequeno accidente Aí está. doméstico. Ahora xa tengo el aparato bo. Sabes que pasa? Que os fillos quítanlle os aparatos bos aos pais. Claro. Entonces os pais quítanlle os aparatos cutres, os que lles van sobrando a eles. Non é ao revés, é así. Entón chega un momento que peta todo e nada, pero nada, xa nos agenciamos o bo. Pero xa ves que isto todo ten solución, non? Este é o Sí, bonito, é verdad. o bonito da vida é que a maioría de cousas teñen solución, verdad? Sí, que todos os males sexan estes. Efectivamente. Un cambiar de aparato. Pois mira, é que me preguntabas, claro, polo meu tempo adicado a esto, non? Pero eu creo que era interesante que a xente coñeza canto tempo ten de historia a Casa de Agenor. Bueno, pois eu creo que ten 45 anos, sobre 45 anos. A 45 máis, tal vez, algún máis. E como Sí. nace ese Casa de Agenor? A ver, cóntame. Pois, a primeira cousa é que non quería parecerse a naide. Ajá. Entendes? El quería ser único e personal, como que, oiches, como todas as estrellas queredes ser, non? Claro. Oiches, a ti non che jode, oiches, José Manuel, a ti non che jode cando ves un malo imitador. Bueno. Dices tú, joder, po tío, macho, que malo fai. Eu farei no mal, pero é que este aínda alía máis. Claro, pero é que é bonito que cando te imiten ou que cando te copien, que te copien ben, non? Porque eu incluso Pero é que iso, oiches, cando tú, o que tú creas non o pode copiar outro. Fará unha cousa distinta, pero igual non. Claro, cando o problema é a actitude de copiar, ese é o problema, non? Aí O problema. Eh? Oiches, Tú ben ves os grandes cuadros que parecen calquer cousa e vai outro quere imitalos e nunca nada chega, entendes? Nada. Oiches, e ves copias que poden ser moi boas, pero non é aquilo. Aquilo é aquelo. Efectivamente. A esencia. E era o que facía, buscar a esencia da cousa. Ao non mirar po diñeiro, tú tes outra forma de ver a vida. Claro. Entendes? Tú sabes que o diñeiro a veces vai e vén, nunca é o que parece, entendes? E cando tú creas unha cousa e estás formando, o diñeiro a veces non é o que non che premia o que tú estás facendo. Tú fas unhas cousas, realízalas e non sales recompensado daquelo. Pero a ti quen che dá valor é o teu empeño, o teu corazón, o teu amor por a vida e por aquilo que fas. Depois hai moita xente que fai as cousas, ven outro anxo faino calquera no, no. No. Oiches, oiches, o pallaso máis malo é moi malo de imitar, non che digo un pallaso bon. Entendes? Imagínate calquer outro artista que cada un ao seu é un artista, non? Claro. A veces moitos quedan no camiño por non lle dar o valor que ten. Cuántos artistas quedan queimados no camiño que son grandes estrellas e non ten aquel diñeiro para financiarse aquela cousa para poñerse naquel sitio idóneo ou para ser un pelotas, entendes? Ou ter a sorte de caerlle en gracia a quen tes que caerlle a en persona gracia. indicada, claro. E logo porque tamén somos joder, somos unha sociedade complicada, mala xente, non? Porque parece que nos fastidia que a alguén lle vaya ben, non? Ese é o veciño mellor, eh? Claro. Eu o meu veciño se pudera pisar. Hostia, entendes? Pero é verdade, non? O sea, Oiches, estamos... tú sabes o ditiño como dicen na nosa Galicia? Como? Donde trouxeches a vaca? Veu de bu. É boa. É do veciño, vaiche ser boa. Entendes? Entendes, sí, pero, sí. Pero esa é a realidade, non? Parece que jolín, eu fai un rato compartía algo relacionado con un proxecto maravilloso dunha rapaza na que tiven a oportunidade de colaborar, non? E falábamos, era un pequeno conto para nenos sobre a empatía, non? E decía eu que canta necesidade de empatía temos nestes tempos, non? Bu. Moitísima. Bu. Canta necesidade de empatía temos. Eu trasládome, imagínate, pois por exemplo, teu pai, non? Naqueles tempos, ese poeta da serra, ese home que quería facer algo diferente, non? Pero imagínaste como sería nesa sociedade na que vivía el ou como pensaba el e moita xente como el, se tiveran que pasar esta situación, ti crees que actuarían igual que estamos actuando actualmente? Uf, eu que sei. Il sempre vía a cousa dun lado positivo e a xente positiva ten un traxogo, entendes? Pero a veces a xente... Eu, José Manuel, tú acabaches de dicir unha cousa agora, colaboraches. Entendes? Eu vinlle a axudar a moita xente, entendes? Que despois a xente non se acorda ni naide che valora o que ten. Vouche contar un caso, e non vou nombrar ni nada. Algún dos que non tiñan pa estudiar os fillos, il con grandes, lle botáballe unha man. E algún diles chega ahora e faiche zancadilla. Dixenlle eu, pero tú como podes vir á casa do que foi un pai pe ti? Ah, non sabes, entendes? Cando tú, dime unha cousa, en cuántas cousas colaboras que despois se volven contra ti? A razón de qué? Oiches, o máis bonito é ser agradecido con quen é con. Tú sabes tú non te podes dar de conta, tú xa non te acordas cando viñeches aquí a primeira vez, por falar dun amigo en común que temos, que che dixo, oye, acórdate aquí da nosa terra, e nunca máis te olvidache de eso. E para min é unha gran cousa que tú naquel momento te acordaras e que non te volviches a olvidar da nosa terra. Non pode. O noso amigo Angelito foi quen che fixo a propuesta, entendes? E da razón de eso, pois, tú seguiches te acordando da nosa terra. Eso é o que se valora da xente. Non se acordan dun favor un día. Tense presente que é unha persona que colaborou cas boas intencións, entendes? E de eso se trata a vida, Pero como de ser agradecidos. Pero como me vou olvidar eu desa terra con xente como a vós? Pero é que eso é imposible. Ah. Pero eso é imposible. Entendes? O sea, eu non podería nin de broma, e igual que non se olvida ningunha das persoas daquelas que estuvemos, que tienen claro. a honra de a que me acompañasen para mostrarlles aquelo, e que non olvidamos nos lugares nos que somos felices. Como imos olvidar os lugares nos que somos felices? É imposible. Bueno, eu entendo, José Manuel, que a nosa terra tamén está moi aislada, entendes o que che digo? Non é o mismo estar ao lado de Santiago ou estar ao lado de Coruña, que vos chegáis nun momento a chegar onde nós, que pa calquer lado fan falta. Aí che vou decir unha cousa. O sea,. A xente está disposta a meterse nun avión 10 horas Ah, pero é outra cousa. para cruzar o charco e estar metido nun centro, nun hotel, gran hotel, cheo de actividades, durante outros 10 días. E me dis ti que non está disposta, ese é o problema que temos. Claro. De collerse o coche e estás a 2 horas de Trives, claro que estás a 2 horas de Trives, pero cando chegas alí, aquilo é o paraíso. Estás a 2 horas do Caurel, claro que estás a 2 horas do Caurel. Afortunadamente estás a 2 horas do Caurel, non estás a 4 nin a 10. E nos costa moitísimo disfrutar e valorar o que temos ao lado da casa. Moito. E hoxe, 2 horas, que son 2 horas? Nada. Entón, Agora mesmo nada. Claro, e a mí me fai moita gracia a xente que pon excusa, non, é que me pilla moi lonxe, é que, nada, que son... Pero ti sabes o que estás dicindo? Ti que perdes 45 minutos nun atasco en 2 quilómetros, ti que perdes... Temos un valor do tempo que é moi preocupante. Todo porque nos conveña. Eu, oiche, eu vouche contar a miña filla, se ten que estudiar unha hora de hora libre, déixala ca tablet, co teléfono, pásanlle dúas e non se enterou. E non se enterou. Claro, pero é que aí así de relativo é o tempo, non? Creo que hai unha frase, non sei si de Benedetti ou algo así, non? Que fala de que todo a túa vida pode cambiar en un minuto, non? Así de relativo é o tempo, non? Pois o tempo é moi relativo, e cando vives, disfrutas, estás claro que tes a sensación de que pasa máis rápido, pero é maravilloso, non? Eso que é maravilloso. Vivindo. Fíxate, vos dades conta, non? O sea, estábamos falando do Casa de Agenor, pero sempre acabamos falando da vida. Esto é ir a casa de Agenor é esto, é sentarte e comezar a falar da vida. Levámoslo metido na xenética ou algo. Bueno, sí, é unha forma de ver a vida, non? Sí, o que nos rodea. Claro. Entendes? Pero por eso sí. Decía, pero esa era un pouco tamén a filosofía do teu pai, non? Esa bueno, sensación sí de que ti chegaras a un lugar no que non simplemente viñeras a tomar un viño ou viñeras a comer, non? Sino que a vida estivera presente alí, non? Con pois sí, darlle vida, unha vida personal. Oiches, unha das cousas é que o cliente non pide, manda carallo. Claro. Vas pagar e non pides. E non pides. Aquí onde chegamos. Oye, e aquelo naceu como un restaurante en sí? Naceu como unha taberna? Como naceu Casa de Agenor? Naceu bueno, pois así? El estaba vendendo por os pueblos, e os pueblos acabábanse xa daquela, xa empezaron a baixar, e el decidiu pois montar isto, entendes? Como pasar o tempo máis que nada, entendes? Xa che digo, ao non mirar por diñeiro, tú sempre buscas realizarte. Estábase realizando, pois, poñéndolle á xente que viñeran os chavales da discoteca que o foran buscar, que vivíamos na casa da miña abuela, ás 2, 3 da mañá, Agenor, ven a facer uns chourizos ou ven a facer un bistec, cago na leche, va. A miña nai a veces, pois dicía, pero como te vas levantar a estas horas? E botaban aí que hasta as 6 cantando. Claro. Pero a xente quería festa, entendes? Pero é que esa é a nosa esencia, non? Por eso tan difícil asumir toda esta situación que estamos vivindo, non? Por eso nos é difícil asumir non poder xuntarnos ao redor dunha mesa, non poder botar uns cantos e uns bailes hasta as tantas, tomando uns chupitos de licor café, charlando, abrazándose, bailando, non? Nos costa moito asumir eso porque somos así. Porque esa é a nosa xenética, non? Sí. Pero temos que aprender, é unha nova vida que temos que levar e manter o que podamos do de atrás, non? Claro, no, está claro. Bueno, e aquel primer menú que empezou a facer o teu pai, cal era? Que servía na casa de Agenor? Bueno, il levoulle moito tempo preparar a salsa dos filetes e das troitas. Pasou tempos, vino eu facer pois os comienzos son todos moi duros. E cando non tes cartos, moito máis. Claro. Todo ten unha fase e un proceso, entendes? Unha vez que te metes no gancho, suele ser un pouco máis fácil e lévalo un pouco mellor. Se todos viramos como os grandes cociñeiros ou as grandes empresas se fundaron, despois a historia, pois tú móntala de outra maneira, pero cando empezas é moi duro. Entendes? Eu vio sin cartos e con ideas. Todos os días tiña unha idea. Todos os días unha idea nova. E aquel día estaba alí, eu estaba onde ela e díxeme, chaval, está conseguido. Isto é o que busquei. E a miña mai díxolle, pois tes razón. Porque a miña nai era como se fora el mismo, entendes? Claro. Era unha persona que apoiaba ao 100% e era a alma do negocio. Ela era a parte visible e ela era a alma do negocio, entendes? Que todos os negocios teñen unha trastienda, entendes? Ten aquela alma, entendes? Que eran as nosas nais, que eran, chamábanlle no meu pueblo a cumieira da casa, que unía todo, entendes? <laughs> Tú sabes o que é a cumieira da casa? Como é? Que? Que? Que é o que ten mal do tellado. E mentres, o que, onde pica, onde se xunta o tellado é a cumieira da casa. É a comieira. A cumieira, un pau que leva central, que sostén o tellado. Ah, amigo. Entonces ese pau é o que mantén a casa en pé. E iso é unha nai, entendes? Entonces, eu como eu e ela chocábamos máis porque éramos os dous igual de cabezudos, tal vez, un pouco así, a nosa maneira gallega que, rabuda, entendes? Ela facía paz no medio, tal e cual, e patatín e patatán. E el foi, eu era un neno pequeno, moi pequeno, tal, e dicíame, isto é o noso futuro, entendes? E el tiña a idea de, despois de poñerlle, pois, unha carne, quería un pescado. E volveuse meterlle á miña nai hasta que conseguiron unha salsa das troitas que as fixera distintas a todas. Uns dicen que son a mellor de Galicia, outros que non sei que. Moitos pescadores van pescar as troitas, non as comen, e dices, esta lévolle pa muller e eu min pon máis do pa comer, entendes? Claro. Xa che digo todo. É que é a verdade, vos aseguro que esas troitas saben completamente distintas, vos lo aseguro. O sea, agora entraremos neso, porque ese menú acaba sendo todo o fío conductor ata o día de hoxe, sigue sendo ese menú. Pois sí, tamén che digo unha cousa, se non fora ese menú, igual non estábamos aquí, entendes? Claro. Oye, porque hoxe un das maiores cousas é resistir a non cambiar, a facer sempre a mesma cousa e que non se poña nin pasada de época e que teña que poda seguir, entendes? O sea que Porque exactamente cantos anos levades con ese mesmo menú? 46. 46, igual. 46 anos co mesmo menú. E está petado. Petado. No 50 aniversario fiestón, eh? Aí la liamos parda, eh? Aí la liamos. Oye, Ángel, primeiro, ti cando te pos aí a funcionar no local? Bueno, eu vouche falar ben de min. Eu fui un pouco randa tamén. Sí, non? E foi un excomulgado da casa. Nótaseche na mirada. Sí, sí. Díceme meu pai, xa que eu non te domo, que te dome outro fora, entendes? Entonces a veces a vida, pois, ao ser un randa, gustarche a juerga, entendes? E ves que as cousas están tan ben feitiñas, tú acostúmbraste a vivir, ben? Claro. Pero despois, tú sabes o que vai facendo a auga no muiño, vai moendo, entendes? Vai pasando por as rodas, e tú vas madurando e vas vendo que, bueno, cuando bates con alguén máis listo que ti, e os meus pais eran moito máis listos que eu, entendes? Vante metendo as varas en tú que te den de conta, entendes? E o día que te ben amarrado, dicen, chala, pájaro, A la veña. a pando con todo o que eu tes. E pa onde che mandaron? Pa onde che mandaron? Ah, mandáronme de comercial, sí, sí. Que sigues traballando. Seguimos facendo outras cousas, pero bueno, seguimos no ramo, sí. Bueno, ao fin e ao cabo é o mismo que facía o teu pai. Sí, sí, pero a calla é moi dura, eh. Claro que é moi dura. Eu botei máis de 5 anos sin ganar pa comer, eh. Claro. E eu queríame vir, claro o sea, e dicía miña nai. E dicía miña nai, non veñas, meu querido, que te vou manter eu. Tú sigue aí, sigue aí. Entende? E pódoche dicir que me puxeron o cu de mil colores de patadas que me deron, porque o mundo do comercial só vivimos dos números. Claro, é moi complicado. Entende? Tú eres un número, e alí non está o teu papá e a tua mamá pa que che digan, ai meu rei, pois bueno, pois xa che axudo eu, ai No, no, no. E aí demostras o que vales. Entendes? Oye, mira, e se vales dime, dime. E cando atopas a artista esta que está aí ao teu lado? No, no, pero é que non entraba nos meus planes. A veces a vida Xa che dixen que os meus pais eran máis listos e ela é moito máis inteligente que eu, entendes? E así me leva pa onde quere. Claro. Claro, fai de min un pandeiro, claro. Xa me gustaría. Bueno, faz de él o que quera, seguro. Sí, sí, sí. El é un ceibe. Sí, sí. No, coño, porque ti, Isa, claro, ti adicábaste a outra cousa distinta, non? Sí, sí. Eu adicábame, antes traballaba de barbeira en un salón de beleza, donde sempre fui moi feliz, encantábame ese oficio, encántame aínda. Pero bueno, ao final de todo, pois a nai de Ángel faleceu. E, jolín, pois dicimos, e agora que facemos? E tamén decidimos ter a María, digo, pois xuntáronse aí un montón de cousas. Entonces pois decidimos, va, pois voume eu para Agenor, aínda estaba vivo Agenor, e aprendo con il un pouco que me poida enseñar e tal, e nada, e seguín pa diante hasta hoxe, dende hai 14 anos que levamos aquí. Levo eu aquí. Oiches. El sigue viaxando. Ángel, e fíxose cas riendas do Agenor, eh? Sí. Fíxose coas riendas total do Agenor. Total. Pero xa che dixen antes, cando ves que non podes con alguén, axúdalle a empuxar, vamos. Claro, alíate con el e claro. A ver, facerse cas riendas, que non as teño, é moi difícil, porque, a ver, eu cando viña aquí, pois para min adaptarme a algo novo, un oficio que non conocía, xente que tampouco conocía, non tiña amigos, non sabía, a ver, que a min, eu amigos fago rapidamente, sí, pero me refiro a amigos de, claro. de estar, no? Entonces para min era bastante difícil. Agenor era unha persoa bastante peculiar, chocábamos bastante ao primeiro. Sí? Inda que foi un bo maestro para min, eu tamén fun cabezuda. Non no aprender, non no aprender, porque eu cando non sei en algo, aprendo, escoito e tomo nota despois fago como quero, non? Pero bueno, tomo nota e aprendo, pero bueno, tiña un carácter moi peculiar e moi difícil de levar, e eu tamén o teño, entón, pois, ao primeiro foi difícil, despois chegamos a levarnos ben. Sí, non? Sí, pero sí, bueno. Ao final, pois, acabaste entendendo coas persoas que tes de redor, porque é mellor así, e te sintes máis cómoda, ves que te sintes ben, pois xenial. Aínda que ti disfrutabas máis vendo os dous cabezóns, non? Cabeceando. Bueno, sí. A verdade é que os dous tamén, é que, jolín, é que vaya tres cabezóns, a miña filla tamén me saliu cabezón. O sea, a quen iba a salir? Que Mi madriña querida. Polos catro costados, pero bueno, eles sí, teñen. O que pasa é que din que te pareces cada vez aos proxenitores, e é a verdad que das cousas que renegaba, pois agora está se parecendo cada vez máis a iso. Carallo, oiches, como cambia. Algo de medo dame. Como cambia como... Oye, si notades algo raro na pantalla non vos preocupedes, eh? Non pasa nada, seguimos aquí, me escoitades, verdad? Sí. Ah, que vale, pasa? Vale. É que tiña... Boa tarde. Non te veo, non te veo. Que tal? Que sorpresa. Que pasa? Como andamos? Eu quería... Como está eso? Neste programa facemos así, hai sorpresas de vez en cando, vale? Que maravilla. Os invitados, Oye. o que intentamos é que cousas que lle sorprendan, non? E persoas que son importantes que dan unha visión dos nosos invitados, non? Eu teño que dicir que o cariño que lle teño a Anxo é enorme por moitas cousas e precisamente por facerme coñecer persoas como Ángel e como Isa, non? Eu vou a pedirlle primeiro a Anxo, despois xa lle pedir outra cousa, pero voulle pedir primeiro a Anxo que me diga quenes son para el estes dous rapaces que están aquí ao noso lado. Pois son dous grandes da nosa zona. Inda que dous amigos, que che vou contar eu deles? É que non hai palabras, ao final sabes que se pides un dedo danche un corpo enteiro, que nin o brazo nin tal, danche todo. Mira, é o que falamos, aínda falamos un día, poden ser dous dos grandes de Galicia, incluso de España, que siguen mantendo o menú máis antigo de Galicia ou de España. Despois de cuantos anos? 46, decías. 46 anos. 46. Pois aí o tedes. Supuesto, de antes sabe Dios. Eu imagino un tipo como Anxo dicir, me cago en diola, eu rompendo a cabeza todos os días pa ver que fago aquí na cociña e estes 46 anos facendo o mismo menú, me cago en tal, eh? Eso ten que... Pero bueno. Ese é un exemplo maravilloso, non, Anxo? É un exemplo, pero a ver, o Agenor xa era un tío moi visionario, eh? Sí. O Agenor era un tío moi visionario que dixo: vou facer aquí tres cousiñas, e por as tres cousiñas vai durar pa vida, e mira. Duroulle pa vida e aínda lle continuaron. Que razón tiña, carallo. Que razón tiña, Por eso, eh? por eso. Anxo, a nós encántanos a Viuda, que o sepas, e xa o sabes, que é un dos nosos restaurantes favoritos. A miña filla cáese a baba por ti. Pero platos, e que eu creo que nos queremos que nos queremos todos moito, que eso é importante nesta vida. A verdad que sí. Oye, imos a... Sabes unha cousa, Perdón. Anxo? A túa nai foi a primeira persoa que me falou de toda a hostelería de Trives en un curso, fóramos a un curso de cociña ou de coctelería, bueno, un rollo desos que se armaban antes e tal, e eu estaba alí de novata, e acababa de chegar a Trives, e todo o mundo pasaba de min, o sea, e a min, pois, bueno, eu estou alí, como estou acostumbrada a ir a cursos, pois dábame relativamente igual, no? Pero sí me fijei que Clarita se dirixiu a min, me preguntou quen era e tal, e se alegrou moito de que estuvera alí. E desde que me falou Clarita, despois viñeron todos a falarme. Claro, porque Clarita, é que Clarita, oiches, é que Clarita é a xefa de Trives, xa o sabes, non? Sí, sí. Pois sí, pero é moi triste que unha persoa soa teña que dar unha iniciativa, porque eu, se vexo unha persoa nova en un círculo tan pequeno, pois sí, me gustaría pois abrirlle os brazos ou falarlle por lo menos, hola, que tal, ou de onde eres, ou non sei que, algo así, no? Pois o que fixo Clarita, no? Pois a min sí me gustaría eso, e eu sempre o recordarei, esas primeiras palabras daquela persoa que eu nin coñecía de momento, que acababa de chegar, que non sabía quen era. Escoitara falar de Clarita, porque yo oía moito falar a Genora de Clarita. Claro. Entón, pero non sabía realmente, non a conocía persoalmente. Sí. Foi moi curioso, por eso sempre lle quedei que tendo moito cariño. Por eso eu digo che que nos queremos todos, que é o importante. Eu quero, sí. Eu quero facer unha dobre homenaxe aquí, non? Porque quería que Anxo fixera un pouco esta homenaxe a quenes sodes vos, pero eu creo que tamén sería bonito escoitar o que pensades vos de don Anxo, de Angelito. O que pensamos nós de Angelito, sí. Madre mía. Eu é que tampouco, é que non teño palabras para describir a Angelito como persoa, pois maravilloso. Unha persoa amable, sempre disposto a axudar, pídeslle calquera cousa xa está en activo, como cociñeiro, pois os feitos xa brillan, o sea, non hai nada que decir, é o que hai, velo, degustar a súa comida, todo o mundo se lle cae a baba polos seus pratos, polo seu local, é unha persoa, xa che digo, como profesional, e no persoal, maravillosa, sin palabras, un 20. Un 20 ten. Eu xa dixen varias veces que tiña que ser o embajador de Trives. Sí que o é. Oiches, tiña que salir a representar a nosa terra porque é a persona que máis expresa a nosa terra, entendes? Uh -huh. Que máis visión ten, que mellor nos pode representar por Galicia, por onde haxa que ir a España, onde levando unha persona destas sempre quedaría ben a nosa terra. Pero temos que sumar todos o carro, todos temos algo que enseñar por aí adiante. Pero claro, pero tú és unha cabeza visible que vales peso, que o demostra. Todos é que temos só se demostra a cousa andando. Oye, che, ademais é guapo, joder, que guapiño, coño, que está É o tipo guapo, é guapo. Pero cuidado, eh. Oiches, témoslle preparado unha despedida de solteiro con varios amigos a ver cuándo pode ser. Pero logo va, pero cando? E logo A ver, No, a despedida xa está. Aquí. Ah, Ahora hai que poñerlle fecha. O importante é que a paga a despedida, despois de casarse xa o vai vendo il sobre a marcha. Ah, xa vai sobre a marcha, vale, perfecto. Esa é a actitud, así me gusta. Oye, que quería tamén que servira un pouco de homenaxe esta charla tamén para Anxo. E eu quero que sirva de homenaxe para a xente de Trives, polo cariño que lles teño, pola gran xente que hai alí, como podedes comprobar, polo gran esforzo que fan uns cuantos como eles para que aquela terra se coñeza e que siga crecendo pouco a pouco. E eu creo que o están conseguindo e eu estou convencido de que seguirán facendo. Entón, pois como sempre, é un gusto xuntarse con xente como eles. Eu quería aproveitar, se me permitides, porque Anxo deixounos un ratiño para poder charlar con el, pero está a 3000 por hora, porque mañán A tope. La Viuda arranca, non? Sí. Mañá arrancamos, a ver, arrancamos, como che diría eu? Unha nova fase, algo diferente. Arrancamos sin carta, arrancamos únicamente menú, o fin de semana arrancamos solo con menú. Porque claro, ante todo esto que se nos vén encima, non sabemos como actuar. Non sabemos que facer, que non facer, como actúas. Pero, mira, eu dos días máis difíciles das nosas vidas foi cando eu tuve que dicir aos meus empleados que quedaran na casa, e eu o que quero é que volvan, que estemos todos xuntos e que pa diante, tío, pa diante, que isto temos que salir dela. Moita forza, Anxo. Que grande, Se sabe. Que grande Sí, eres. home, sí. Que grande Claro que eres, sí. Anxo. Quero mandarche unha aperta grande, como ben sabes, para ti, para toda a familia. Sí, yo. Con moitas ganas de vervos, que agardo que sexa antes que tarde. Pronto, pronto, pronto. Máis pronto que tarde. Agradézcoche que nos deixaras un ratiño para darlle unha sorpresa aquí a estes dous elementos, que ao final era tamén porque nos apetecía verte, quero ir Tamén. Entón, pero xa iremos vendo estos días un pouco como evoluciona a posta en marcha, a volta Sí, ó. á actualidade, xa iremos charlando, querido Anxo, pero Esto, mira, dígovos unha cousa, os do rural vamos ganar a hostia, e vamos a ir vencedores. Non é por discriminar ao das cidades, pero como se vive no rural, en esta zona non se vive en ningún sitio. Pois Totalmente. aí queda Sí, eso, señor. O rural power, aquí tedes. Anxo, Bueno. gracias, compañeiro. Despídome. Saludos pa familia e pa ti. Bicos pa todos. Chao. Cuelga, Chao. cuelga tú. Vémonos pronto. Cuelga tú. Vémonos pronto. Eña. Chao. Chao. Bueno, a verdade é que para min este era un Que momento sorpresa. Era un momento importante porque sempre digo, e creo que o sabedes, e ademais o digo cada vez que falo de Trives, non? O importante que para min é Anxo e o importante que é para vós. Eu coñecimos gracias a Anxo, gracias a que un rapaz de Trives quería que a xente soupera que maravillosa terra e todo o que había aí. Un tipo Anxo que podería estar tranquilamente, sempre digo, en calquer restaurante por aí de alto nivel. Sí. E decide quedarse na súa casa, na súa terra, e botar unha man para que a xente coñeza aquela terra, non só o seu negocio. Sí. E que hoxe está en vender. E el vende moi ben Trives, entendes? Está promocionando, estás... Donde eres? De Trives, Anxo Trives. Joder, eso vale moito, eh? E tanto, tanto que sí. Para vos, Vale que significou toda esta posta en marcha que fixo Anxo de diferentes cousas, de toda esta iniciativa dende un principio? Eu creo que eso levántalle a moral e o ánimo a todos, non? É que o que facía falta é que houbera moita xente como el, entende? Na nosa zona. Il é un crack, como pode ser un Ronaldo, un Messi, que xente que despunta, entendes? Ojalá houbera moitos máis, entendes? Que é moi difícil que o haxa, porque il aposta moi fuerte, entendes? Aparte de quedarse aquí, un gran capital, ten un gran equipo, porque a súa familia é un gran equipo, entendes? Ten a Clarita, que é unha relacións públicas inmensa, entendes? Sí, porque, entendes? A irmá, que é genial, bueno, todo o seu equipo é genial, entendes o que che digo? Todo o equipo. E el, pois, il é un gran líder porque o demostra, nada máis. É que non se fala de cousas que non se ven, falas do que se ve e do que está aí, entendes? Eu dígoche que, <clears throat> aparte de ser unha persona como é, calquera persona che pode dicir, é a tua competencia, que va. No. É unha cousa que suma, suma, suma. Tú non podes ser solo na vida, entendes? O que pasa é que cada un sigue o seu camiño, Claro. ten as súas ideas e compleméntase todo. Entendes o que che digo? O que se trata desto é enriquecer cada vez máis o que temos, complementando cada un cas súas ideas, cas súas cousas, e sin nunca entropecernos uns aos outros, sempre sumando. Porque a nosa terra, se se queda vacía, é porque non se suman moitas cousas. Efectivamente. O noso interior, o importante é sumar, sumar e sumar. Entendes? Tú sabes o que oín estes días de Luis Aragonés? Que oíches? Como era o xogo? Ganar, ganar, ganar. E, bueno, volver a ganar, ganar. Pois o de sumar é igual. Sumar, sumar, sumar. E, bueno, volver a sumar, sumar, sumar. Entendes? Ves, E de eso se trata. Eu sempre dixen que si non era Anxo tiña que ser Ángel o alcalde. No. Quita, Eso quita. non se falou nada, eh. Quita, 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 quita. No. Política no. No. Bueno, unha cousa, No. Todos os que vayades á zona de Trives e vayades a Manzaneda, ides a toparvos nun punto do camiño, en Cova, nesa aldea de Cova, casa de Agenor. Lembrémoslle á xente ese menú que tedes en casa de Agenor, porque falamos así un pouco por riba, pero hai un menú. Como é o tema? Ti chegas, séntaste e non tes que pedir, xa poñedes vos o menú ou como é o tema? Bueno, sempre lle das unha entrada á persona. Efectivamente. A primeira cousa, ofrécerlle o teu facer, entendes? Cando unha persona se comporta nuns términos normales, que non ten por que nai de ser, sempre se lle busca o cariño á comida, entendes? A primeira cousa, se hai unha persona que por calquer cousa non pode, sempre se lle complementa co que necesite, entendes? E se hai un neno, unha persona, eso é sempre fundamental. E a partir de eso, a outra xente, pois, ponse o que temos. Empezamos cunha tabla de queixo mo chourizo, despois temos os filetes, porque pois primeiro os filetes ca carne, co pescado. Efectivamente. Porque, é que como somos un pouco enrevesados, sempre imos un pouco contra a corriente, entendes? Entonces, ponse primeiro a carne e depois tragamos unhas troitas bañadas na nosa salsiña, entendes? Que deso se trata, de que o saboreen. E despois hai xente que lle gusta máis ou lle gusta menos. Efectivamente. Despois tamén lle damos un pouco de hielo e fuego pa que o corazón non se apague, entendes? Como é o hielo e fuego? Cuenta. Pois bueno, pois combinamos un helado que temos, un preparado que preparamos nós, un lume que flambeamos dúas cousas e unímolas, entendes? Como isto é unha cousa de cousas opuestas, entendes? Tratamos de unir dúas cousas moi distintas. Como podes tú unir o hielo e o fuego? De eso se trata. Pois, despois temos un chupito, bueno, aí especial da nosa casa. Aí está. Cantas veces o probei e non me funcionaba, macho? Non sei que pasa, eh? Debo estar Eso tamén, a fe tamén está dentro dun. Entendes? Tes que ter algo dentro de ti, entendes? É o licor dos namorados. Tomade nota, o licor dos namorados que tedes que pedir alí no Casa de Agenor. Casa de Agenor que, por certo, ademais tedes tamén aloxamento, non? Sí, temos. Que ademais fixedes algunha reforma, se non me equivoco, e tedes xa... cantas habitacións tedes dispoñibles? Temos 8 habitacións dispoñibles, son 4 con cama de matrimonio, 4 con camas gemelas, e despois añadimos un apartamento que consta de unha habitación de matrimonio, bueno, todas cos seus baños, individuais, evidentemente, esa habitación de matrimonio e un salón cociña con un sofá cama para unha parella, dous nenos ou así, unha familia ben avenida. Xa vedes que, bueno, hai xente por aí como Olga que está dicindo que un menú especial que merece a pena probalo, non? Eso é fundamental. Bueno, gracias, Olga. Eu quería, un biquiño, esperámoste. Olga de Castiñeira de Vilariño de Conso, de Artesanía de Olga. Aí está. Ah, vale. Bueno, tomamos nota tamén, que a nosa artesanía gústanos moito. Bueno, falando un pouco de todo, vou facer un pequeno inciso. E un día vai e Isa de repente ponse a facer televisión. O sea, non lle chega o do Casa Agenor que se ponga a facer televisión, e a poderíades ver fai relativamente pouco presentando un programa de televisión á Televisión de Galicia. O Caderno de Isa, non? Caderno de Isabel, sí. Bueno, como foi esa aventura? Como te chega a proposta de decir queres presentar un programa de televisión? Eu foi algo moi curioso, porque se ve que me viron en outro programa que participaba, nil, simplemente participaba, saía, o sea, presentando os filetes e xa está. E era, como era, a casa de comidas, é que saímos en varios. Era a casa de comidas e se ve que un destos que buscan persoas para presentar, xente nova, caras novas e tal, pois me viu e me chamaron. Era un venres, me acordo. E me dice, hola, soy tal, da productora tal, e queríamos facer un programa de televisión, de cociña, non sei que, non sei cuánto, eu escoitando, digo, vale, eu pensei que sería unha colaboración, como sempre colaboramos en máis, non? Sí. E me di, ah, vale, pois sí, saímos. E dice, no, é para presentar. Eu, como? E entón dixen, vale, pois sí, sin pensalo moito, non? Entonces vou á cociña e lle digo a Ángel, Ese mira, momento que quedei o lunes en Santiago na productora tal, para que me van a fixeron unha proposta para facer un programa de televisión para presentalo, vouno presentar. Ángel quédame mirando, dice, como? Como? Que? Total, Que o luns vou para alí, eu vi, dice, iba aí todo moi normal, non? Pero cando abrín a porta, iba subindo e digo eu, isto é moi raro, que te vexan un día, porque digas cuatro parrafadas e che propoñen presentar un programa de televisión, é moi raro. Digo, isto seguramente ha de ser unha broma desas que fan os da tele. E digo, bueno, pois se é unha broma, pois dame igual, me río e me vou pa casa e punto. Pois xa está, unha experiencia máis, pero non, non era broma. Non era broma. E foi... Era, e presentei ese programa que era de cociña, que era o Caderno de Isabel. Foi un programa maravilloso, eu sentime moi ben, un equipo do mellor do mellor. Mimábanme muchísimo, tratáronme moi ben, porque además todos son profesionales, todos eran profesionales de eso, menos eu. E claro, eu pois podía ter fallos e nunca ninguén se enfadou comigo, me dixeron, pois non, non é así nunca. Xenial, o equipo maravilloso. A experiencia de presentar un programa de televisión, pois tamén. Alucinante, Que che vou a claro. dicir? Que non sepas, no? Foi unha experiencia estupenda, gustoume moito estar alí na cámara. O primeiro tamén me resultou difícil porque ao final, a ver, estaste plantando alí de pé, sin micro, sin experiencia, sin nada nas mans e sin nada, e uns cuantos aí mirándoche o realizador, o director, a productora, os cámaras, os de son e tal, e todos mirando para ti, e tú aí plantada, sin nada de adiante, pois era un pouco complicado, pero bueno, ao final, bueno, son unha persona bastante extrovertida e me adaptei, e me gustou moito a experiencia. Oye, Ángel, E nada, ti sempre tiveches Tamén soupe ter ben os pés na terra, porque sabes que esas cousas poden ser, son maravillosas Sí, claro. cando estás, pero cando acaban, remataron e punto. Seguín sin descoidar o Agenor, porque eu chegaba de gravar, que se gravaban moitas horas, porque para salir esa hora eran moitísimas horas, 2 días á semana, pois non sei, non me acordo ahora cantas facía, pero eran moitas. E acabar de alí, e cando o último día viña, si estaba mellor o Agenor a tope e eu me cambiaba, me despintaba o morro e me poñía o mandil. Claro. O sea, sin máis, o sea, non había máis historia. Despois resultaba bastante curioso porque cuando te conocía a xente polas rúas, non? E dices, jo, pois que raro, no? Que che diga algo, ah, pero ti eso do caderno, non sei que, eu, sí, porque para min, aínda que foi algo estupendo, pois é unha cousa máis, non é o todo, non? É unha cousa máis das que fais, pois como por exemplo, pois ir facer outra cousa, pois o da tele, pois unha máis. Entón, pois resultaba bastante curioso que a xente se fijara en min. Non sei, non me parecía que se iban a fijar. Ao final somos as vivencias, non? Que vamos tendo na vida, non? E esa é unha vivencia, sí. Unha vivencia mal. Ángel, ti sempre tiveches claro de que casabas cun artista, non? Sí, peculiar. É que vouche dicir unha cousa. Sempre escolles os millores, entendes? Claro. Claro, porque vou facer eu? Porque coller o millor que... Que te escollín eu a ti, non te tires la moto. Oh! É que non ves como é caladiña, pois. Claro. Ah, claro. Mirade, hai algo maravilloso cando entrades en casa de Agenor, que é atoparse, normalmente o primeiro que te atopas é o sorriso de Isa, non? Entón xa, dende ese momento, eu sempre o dixen e o sabedes, que dende o primeiro momento quedei conquistado deso. E logo está o sorriso sereno de Ángel, non? Ese sorriso que te cautiva e que ese sorriso que che di, ven, anda, senta aquí, non? É un sorriso que che di eso, non? E esa é a sensación cando entras en casa de Agenor, entón é inevitable que che coste salir de alí. E eso é o que quero eu conseguir transmitirvos hoxe co que é Casa de Agenor, non? Coñecendo a estas dúas persoas maravillosas que son ese alma, son o porqué de que cando un entra alí non queira marchar, non? E era importante que os coñecerades, era importante que lonxe de tanto foco, de tanta estrela, astro, etcétera, etcétera, sepamos onde está a esencia do que somos, non? E a esencia do que somos son as persoas, non? E as persoas son as que verdadeiramente fan especial un sitio. E ese é o caso de Casa de Agenor, que a súa xente maravillosa fai que ese sitio sexa único. E así é como eu o vexo e así é como me gustaría que cada un de vós e cada unha de vós o descubrira. E o primeiro paso é este, coñecer a estas dúas persoas maravillosas que están aquí. E despois xa vai todo rodado, vos lo aseguro que vai todo rodado. Eso é Casa de Agenor. Gracias, José Manuel. Eres maravilloso. Rapaces, cando estades xa en marcha, cando vos poñedes en marcha, que ides a facer, como está a cousa agora mesmo? De momento, pois, estamos preparando todo para poñernos en marcha o antes posible, pero inda sin fecha, inda non temos fecha de apertura, aínda que remate o estado de alerta, nós non temos presa por abrir, queremos abrir coa máxima seguridade posible para cuidar da nosa saúde e a saúde dos clientes. Cambiaremos un pouco o sistema, iremos con grupos moito máis reducidos. Claro. Por todo, pola saúde e xa por ter un pouco, por cambiar un pouco, por levar o Agenor dunha forma un pouquiño máis tranquila, coas persoas que realmente nos gusta ter aquí, sobre todo con amigos, ca xente que foinos fiel efectivamente sempre, e entón pois imos a traballar así pois con grupos máis reducidos e sí, con xente que realmente queremos ter, que nos gusta todo o mundo e benvido sea, pero bueno, igual o sistema pode cambiar un pouquiño, pero bueno, xa vos iremos dicindo. Eu non sei cal vai ser o sistema. Eu xa che digo que en canto se poda pasar a fronteira de provincia, aínda que sea vestido de buzo, Totalmente. Aínda que sea vestido de buzo, pero eu teño que ir a vervos, eh? Claro que sí, e nós encantados de verte, temos ganas e de darche un abrazo de oso. Vamos, xa che digo, o abrazo xa me dá igual que si é con traxe, que sin traxe, o que queiras. Da igual. Pero eu quería agradecervos moito, non só porque estedes hoxe aquí, sino por todo, porque sempre me fixéchedes sentir como da familia. É que o eres. Porque sempre que entro por esa porta entro en casa e as miñas fillas, e eso para min é moi importante. É o igual que me pasa coa viúda, con Anxo, e para min eso é algo que non ten precio, vale? E eu agradézcovos moito que sexades como sodes, de verdade, que teñades esa maravillosa esencia de boas persoas, esa esencia que deberíamos de ter todos nestes tempos, eh? Sacar máis a boa persoa que levamos dentro, é moi necesario. Moi necesario. E a min, a miña conclusión nestos tempos está sendo que me gusta rodearme de xente eso, que transmite esas sensacións, non? Aquí neste programa hai colaboradores moi especiais que cada programa intento lembralo e recordalo, non? Xente que leva feito unha colaboración co programa, Emilio e Adriana, Conchi, Pepe Oliveira, Xuanqui, bueno, Guille, Suso, todos esos colaboradores que son boas persoas, o sea, é esa esencia que non quero que se perda, non? De sacando de conclusión de toda esta situación na que estamos, non? Toda esta maravillosa xente que está conectada aquí, que tería 20.000 cousas mellores que facer, seguramente un domingo ás 8 da tarde ou un martes ou un xoves, si están aquí todos os días conectados, non? Necesitamos rodearnos de boas persoas. É fundamental. E vós sodes desas persoas. Que Gracias, José Manuel. Gracias. Vannos emocionar, aínda nos vai empezar a caer a lagrimiña. E a ti tamén. Non, pero é importante que nos digamos estas cousas. Estamos en tempos necesarios para que deixemos de prexuzgar tanto aos demais, que deixemos de falar tanto dos demais e pensar un pouco, non comportarnos de xeito egoísta, sino en pensar en ser mellores persoas. Sí. É fundamental. E me parece importantísimo, de verdade. Moi importante. E este era un bo momento para soltar esta mensaxe. Eu creo que é necesaria. E as sensacións que cando me sento a falar con Isa e con Ángel sempre son estas, non? Que podemos estar un bo rato falando das cousas boas da vida e tendo fe en que existen esas cousas boas, non? Ya hai boa xente. Eu conozco algún, está aí o José Manuel, que non é por dicircho, pero eu considero un rapaz, eh. É bo rapaz, hombre, é bo rapaz. É bo rapaz, sí. tú sabes como é o chiste? É bon rapaz, pero nunca lle pregunto no veciño. Claro, polo, xa, o ah, claro. Así falábamos ao principio, de verdade. Ao principio, claro. Rapaces, de verdade, vos lo digo, suerte. Moitísimas grazas. Moita suerte en todo, José Manuel. E esperamos que verte pronto. Eso que vos digo, falamos pronto, vale? Cuando queiras. Venga. Darlle un biquiño a Marieta, vale? E a tú as túas. Ah, as túas tamén. Será dado. Un aplauso virtual, por favor, todos aí nas redes, un aplauso virtual para Isa e para Ángel de Casa de Agenor, eh. Rapaces, de verdade, moitísimas gracias, eh. Suerte a todos, que pasemos ben. Ir a dar un paseo, que son horas, eh. A ver. Ela xa merendei. Ela xa merendou. Ese outro xa merendou. Ese outro tema, xa falaremos ese tema. Claro. Chao, rapaces. Venga, chao. Suerte. Chao, chao. Casa de Agenor, Isa, Ángel, dúas maravillosas persoas, vos aseguro. Esencia do que ides atopar en zonas como Trives, esa nosa Galicia de verdade, esa Galicia que vale a pena, de verdade. Viaxamos coa historia agora con noso querido Suso Martínez, vale? A verdade é que, bueno, sí me emocionei un pouco ahora, non? Porque, de verdade, estou vendo cousas estes días que me está facendo empezar a dubidar un pouco do sentido común. Hola, hola. Do sentido común do ser humano. Querido, este home é o máis humano e con máis sentido común que hai no mundo, que é Suso Martínez. Un aplauso, por favor. De sentido común pouco, moi pouco, moi bueno, pouco. Bueno, ti di que sí, ti di que sí, hombre. Bueno, Susiño. Ah, bueno. Como estás, compañeiro? Moi ben, moi ben. Domingo. Domingo. Mañá non? Bueno, non sei se xa empezas a ter actividade de traballo xa en firme. Estamos preparando por sí, porque eu son do sector de pudiera ser que sí, hombre. Pudiera ser. Pudiera ser que non, no? Claro que sí, coño, claro que sí. Haberá festas do Apóstolo de Santiago. Sí, sempre e cuando non haya un rebrote que non haberá as visitas da Coruña sí, sempre que todos estamos aí, no? Estamos aí pendientes, pero bueno, preparando cousiñas por si sale algo, claro. Bueno, pois mira, oye, imos a ser optimistas, perdona que estou conectando aquí isto para que se vexa ben. Bueno, imos por partes. Primeiro, como dicía un ciruxán, a persoaxe do outro día dese Vamos por partes. Vamos por partes. Primeiro, ese inquietante persoaxe desa inquietante casa que falábamos de Compostela o pasado xoves. Cóntanos. Que medo, un brío alí sempre chove, ás veces que fun chovía, sí. Que un brío, que verde, que humedad, que medo, alí non prospera nada, chico, aí non poñes nin tema de pinchos, que aí nin coronavirus nin historias, aí é bichería. A bichería toda. Que hai nese edificio, que ese edificio da Rúa Nova, cando pasades por Santiago, mirade a fachada e xa veredes, cuidado, non é un edificio como os demais. Está cerquiña da igrexa de Santa María Salomé na Rúa Nova, non na Rúa do Vilar, disculpa, na Rúa Nova. Na Rúa Nova. Ben, atención, un profesor dese instituto, que era o Colexio de San Patricio, que foi acusado polo que dixéramos de un estudiante que dixo que era bruxo, que era bruxo. Logo é un personaxe que quedará na historia pois como, pois eso, inquietante. Tanto é así que atraerá o interés de escritores. Ajá. De escritores e por exemplo, o grande Seoane fai unha obra de teatro que se chama O alquimista irlandés, que está inspirado en el, e logo tamén quedei así un pouco parado porque estaba pensando que tamén aparece este personaxe Noutra novela que leí dun autor moi pouco coñecido que leín estos días en que leín absolutamente de todo. Pero non me acordo. Pero un autor así romántico decimonónico tamén o mete aí como un dos personaxes da súa novela. En fin, estábamos falando de Patricio Sinot, ou ben Patrick Sinot, e que aparece, claro está, nese libro do que falábamos, que é Historia de la Santa Inquisición de Galicia. Patricio Sinot. Sinot. Bueno, pois os acertantes que optan hoxe ao premio de ese lote de viños maravilloso das 4 ISPs galegas que nos cede o noso querido Alberto Varela de Wine Wars, vale? Pois acertantes: Carmen López, Gerardo Mogán, Arancha Roncero, Esther Ordóñez, Ángel Rapado, Bego Río, Susi Gesto, Sonia Batallán, Laura Barreiro, Elena Barreiro, David González e Antía Blanco, vale? Aí están todos. Imos a mover isto un poquiño máis para abaixo. Imos a poñer aquí o 1 para ver quen se leva ese lote de catro viños maravillosos das catro ISPs galegas. Este caso é para Gerardo Mogán. Pois Gerardo Mogán, se non me equivoco, para Zamora vai este lote, ese lote de catro viños das catro ISPs galegas, maravilloso, proposto por noso amigo Alberto de Wine Works. E para o martes sorteamos unha cea ou comida para dúas persoas no Casa de Agenor, en Cova, en Trives, que acabamos de estar falando con Isa e con Ángel, pois sortearemos esa cena para ou comida para dúas persoas no Casa de Agenor en Trives. Xa sabedes, as respostas tedes que envialas a comerefalarsiradio@gmail.com, sempre e cando acertedes en que se convirte hoxe Suso Martínez. Pois vamos alá, e cando digo vamos alá estame chegando, claro, porque eu son, a mí vanme chegando as ideas, eu son así como unha hormigonera, no? Son un hormigonero, estás así botando ali, estás facendo masa, entón botas auga, botas e as cousas van salindo pouco a pouco. E o típico eso de que esa masa non vai fraguar, eh? Sí, pero eso non comentan os que, o que comentan, coméntano os do pitillo. Sí, claro. Claro, aí estamos. Aí estamos. No, é que estaba pensando que ahora me veo á cabeza a novela na que aparecía tamén este, no, este outro personaje, unha novela de Xesús Rábade Paredes que fala dunha bruxa, dunha meiga que se chama Blanca de Loboso, e aparecía el tamén. E historias, atención, historias que me fascinan tamén, non só das historias da bichería, non, de bruxería, todo este rollo, porque estamos en Galicia, terra meiga, man que pese, pero logo tamén a mí me fascinan as historias de... porque eu son un poeta soldado. Eu son como Garcilaso de la Vega, eu son como Paio Gómez Chariño, eu son un trovador, pero tamén son un soldado. A min gústame esos dous detalles, non? E duelos, os duelos. Os duelos. Fíxate que eu fixen un duelo. Eu fixen un duelo aí nas ribeiras do Ulla, uns duelos a mí me parecen fascinantes. E en Galicia hubo poucos casos, pero moi sonados. E grandes galegos. Estou pensando que Valle Inclán, era tamén, era duelista, el sabía manejar la espada porque lle enseñara a Atilio Pontanari. Imagínaste José Manuel no cementerio de Madrid, Dios, un gigante, chámase la Sacramental de San Isidro, pero chamado naquel momento, para que te fagas unha idea do que habría por aí, el campo de las calaveras. No medio del campo de las calaveras, Valle Inclán, bomba, allí, facendo un duelo. Tamén o teu admirado Picadillo, sei que eres moi de Picadillo tamén, eu non sei como faría, porque Picadillo era un... Sí, era un bicho. Con 11 anos xa pesaba 80 kilos, eu non sei como faría. Pero tamén foi duelista en los campos de la tórrida Cuba, al menos eso era o que el solía decir tamén moitas veces, todo hai que dicirlo medio en claro, en cachondeo. Pero o duelo é o que fixen eu. Aí estamos, é o que fixen eu, así que tedes que saber quen son eu. Ben, digámoslo claramente, eu son un estudiante moi humilde. Antes falaba desde Santiago de Compostela. Oh, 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 oh. Oh. Exclame comigo, amigo José Manuel. Oh, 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 oh. Que anos pasei eu en Santiago de Compostela sendo estudiante de leis. Leyes en la Real Universidad de Santiago de Compostela. Levaba pouco tempo reinando o francés, porque sabedes que aquí tiñamos reyes alemás. Na Austria, que máis dá? Son alemás, non? E foinos ben con eles. E foinos moi ben con eles. Hubo un cambio, hubo un cambio dinástico, chegaron o premier que falaba así, acento do claro, Felipe V, que viña sendo ademais ni máis ni menos que o fillo du roi Soleil, claro, que iba a falar acento francés a tope, non? Pero eran anos bos. Ten en conta que para Galicia, a comenzos do século XVIII, e ademais a vos que vos encanta tanto a gastronomía, sabes que o século do millo, sabes que o século en que veñen moitas especias, sobre todo das Américas, porque en América é verdade que chegamos no ano 1492, pero bien cierto es que o que din alí de maneira un pouco peyorativa, todo hai que dicirlo, no? La gran conquista ou la colonización real é no siglo XVIII, que o século das luces. Les Lumières, éramos afrancesados todos. E nese contexto eu, aquí donde me tienen, soy un moi humilde estudiante de leyes, moi humilde no, vamos a dicirlo claramente. Por mi apellido, que no lo voy a decir porque en eso consiste, vuesas mercedes tienen que identificar quién soy yo, por mi apellido sabréis que yo, de humilde no, pero una manera, pero no hay por qué violentar a las gentes. Yo era un estudiante, dejémoslo ahí, estudiante, por cierto, antes hablaban vuesas mercedes de Santa María Salomé, por ahí yo vivía, así que ya tienen otro dato, soy santiagués, sí, claro, además familia importante. Bueno, estudiante de leyes. Un día alguien ofendió mi honra. Han de saber vuesas mercedes que yo soy de un tiempo en que la honra solo se falta una vez. No habrá una segunda, señor. Así que, como respuesta a tamaña afrenta, arrojé el guante. El que ofendió, recogiólo. Eso en el lenguaje de mi tiempo significa que deberán cruzarse los sables, los fríos aceros de Toledo. E ala fomos os dous a pelear, a matar, a cuchillarnos. En Santiago no, en Santiago no, porque sabes tú que hai moita xente. Hai moita xente, non é malo, non te vas poñer aí a espada limpia aí na rúa do Vilar, tampouco na praza do hospital. E ademais porque había moito villeu. Villeu, os villeus, policía, moito villeu. Así que, a donde fomos? Fuera, extramuros. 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 Tan extramuros que en ese momento el campo de la honra donde yo me batí en duelo, estoy pensando que ni siquiera o por ahí estaba casi en el limes, en el límite. Yo creo que ya no era ni siquiera, atención, concejo Ayuntamiento de Santiago de Compostela, senón que era conxo. Por aí, por certo, a unos metros dunha casiña, donde me dicen las gentes, yo esto no pude verlo, claro, porque yo en 1721 me voy de aquí, pero me dicen que 100 años después, más o menos, un poco más, en esa casita que hay ahí donde yo me batí en duelo, nació mamá. Rosalía de Castro, dicen las gentes que es mamá. E naceu alí, naceu a unos metros, atención, donde allí me batí en duelo. Venga, acabemos esto porque no me gusta hablar de estas historias que me traen muy malos recuerdos. Yo presentéme a prima hora de la mañana. Allí, por cierto, un lugar, unha especie, había unhas cortiñas, como si se llamaban, aí, cortiñas, esos campos que están, parecen trincheras, aí todo por tierra de propietario Santiago de Compostela, cada metro cuadrado estaba con muro, e un lugar que había unha especie de explanada, atención, como di a poesía de quen sino de Rosalía, unha explanada. En a explanada, ¡bumba! Batímonos aí en duelo. Bueno, antes se presentó al contrincante, prepararos para morir, sois vos, preguntoume a mí. Yo dije, yo veo que sois vos, y nos batimos. Dicen. Dicen los que vieron aquello que el duelo fue muy reñido, pero en un momento en que estábamos prietos, el oponente en mala hora sacó la daga vizcaína. Sabes tú que nos duelos poucas veces mataba o cuchillo grande, senón que a xente era moi fina e decían trampa, ¿no? Cando estábamos aí apretados, me sacas un cuchillito de esos que tienes, un cuchillito llamado en mi tiempo daga vizcaína, que xa do tempo de los viejos tercios de infantería española, y ¡brum! ¡Ay, Dios mío, Dios mío! Por los higadillos adelante, ay, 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 ay. Desangréme de tal maneira que aquel campo aínda hoxe se chama... Se sigue, increíble como é a historia, chico. Aínda hoxe ese campo chámase, que non mo creas, a Plaza Roxa. Sodes cojonudos, a Plaza Roxa. E cando facíades botellóns nos 80 pensando, claro, sí. Anda, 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 Plaza Roja polo que sangrei alí como un porco, allí, baixaba hasta... Que barbaridad a miña sangre. Por cierto, mi madre, recuerden que mi familia es de alto postín en Santiago. Mi madre, cuando aquestas noticias escuchó, y cuando escuchó las noticias de la muerte de su amado hijo, un hermoso cruceiro ordenó elevar en el sitio en que su amado hijo había hallado en mala hora la muerte. Ese cruceiro ten no medio do fuste, no medio da columna, unha inscripción, unha cartela. Hoy no creo que se lea nada. Y pone algo tan curioso como que las gentes durante mucho tiempo entendieron que en esa cartela había algo así como una maldición. No, no rueguen a Dios por él, era lo que decía. Imagínaste, a facer aí un cruceiro e o mensaxe sea no, e o mensaxe sexa no rueguen a Dios por él. Menos mal que Santiago es tierra, igual que Salamanca, de grandes académicos. Y finalmente descubrieron que no estaba mal leído, claro, o sea, es al revés, estaba mal leído. Pero durante mucho tiempo las gentes incluso los elementos llamados guías turísticos, decían que en aquel cruceiro era un cruceiro especial, que era como una especie de maldición. ¿Como vai ser maldición se foi a miña mamá? Madre mía, la que ordenó elevar ese cruceiro. Y ese cruceiro estuvo toda la vida en la plaza que hoy llamáis Plaza Roxa, ¿eh? Hoxe na Plaza menos mal que sacaron o cruceiro de alí, porque a Plaza Roxa que dice feo, chico, yo no tengo nada contra el hormigón y lo tengo todo. Claro que tengo todo contra el hormigón. A mí sacadme de donde haya hormigón y en tanta modernidad. Fuera sacaron mi cruceiro y la colocaron en otro sitio, al lado de una iglesia, tal San Fiz de Solovio. Por certo, Rosalía, que, insisto, naceu a unos metros de donde me clavaron a min, compuxo unha das súas poesías máis fremosas e queridas para min. Cruceiro de Ramírez, que solitario te ergues na esplanada, recorde, esplanada, Plaza Roxa, esplanada, que solitario te ergues na esplanada. Moitas veces ao teu pé me sento e parece que escoito o doce son dun arpa que doutros mundos fala. Ter unha poesía dedicada, cuidado, pola mismísima Rosalía é un punto, eh? De feito, os que sodes rosalianos, que seguramente algún habrá aquí, Rosalía dedica solo poesías a mí, de maneira indirecta, claro, porque realmente a poesía está dedicada ao cruceiro en mi memoria, e a outra poesía que dedica ela é a un tal general británico que morre na Coruña, chamado Sir John Moore. Sí, cuidado, alto honor para nós. En fin, estudiante del siglo XVIII, duelista, que lo pincharon en la Plaza Roxa, puxéronlle un cruceiro, sacaron un cruceiro, levaron a San Fiz de Solovio e ponía a maldición que no rueguen a Dios por él. ¿Quién es él? ¿Quién soy yo? Bueno, pois quen sepa quen é el, xa sabedes, enviades a resposta a comerefalar. siradio@gmail.com. Sortearemos o martes esa cea ou comida para dúas persoas no casa de Agenor, en Trives. Querido Suso. Unha historia que a mí me fascina. Bonita, bonita. Bonita, un duelo, Cruceiro, Rosalía, e logo o tema da maldición, que logo non era maldición, pero a xente pensaba que poñía eso, imagínate, no rueguen a Dios por él. No rueguen a Dios por él, sí, señor. Bueno, Era xa, e este xa é o último dato, puxeron alí un que se facía en tempos de Franco, non? Casa que se chamaban naquel momento casas baratas, non? Casas sí así de protección. E entonces no sitio onde estaba o cruceiro de verdade, fixeron outro, que tratou de ser unha réplica, non é unha réplica, un cruceiro de hormigón, alí, no mesmo sitio. No mesmo sitio. En fin, nese lugar sigue habendo aí un cruceiro. Bueno, pois aí queda ese gran persoaxe unha vez máis que nos trae noso querido Suso Martínez, querido amigo. Bueno, o martes pois nada, a pensar a ver quen es. O martes falamos, eh? Bon día martes, porque xa estaremos aí a tope. Esperemos que sí, oxalá, querido Suso. Unha aperta enorme. A todos, veña, chao, chao. Chao, compañeiro. Suso Martínez, un día máis coa súa historia que nos achega neste caso a unha persoeiro de Compostela, un duelista, como ben definía el. E imos agora a o momento do nosa sección Joselix. E esperade. Ok, Google, ponme Cannonball de Supertramp. Vale, Cannonball de Supertramp. Lo reproduzco en YouTube Music. Estamos chamando. Hola, hola. Moi buenas. Hola, espera, espera, que hoxe temos sintonía, espera. Amigas e amigos, con todos vos, don José Luis Alcántara, José Lix. Muchas gracias. Non te vemos todavía, José. ¿Dónde estás? A ver, quiero que mencionar ahora. Aparéceteme, aparece, ahí estás. Ahora estoy. Estás, estás, ahora sí que te vemos, sí. A ver si yo te veo, si tengo suerte. A ver, no creo. Vamos a ver No creo. si suena la flauta. No apareces. Veo, conozco tu fotografía de portada ya de memoria. Bueno, ahí con el micrófono. Menos mal que me distingues. Bueno, aquí está sonando Cannonball, de los grandes Supertramp, ¿verdad, querido José? Sí. Además, mira, hablando de Supertramp, yo tengo cuando vinimos para aquí, para Canarias, ¿no? ¿no? Pues, como sabes, vendimos todo lo que teníamos. Lo más que nos hizo difícil desprendernos fue la colección de vídeos y la colección de música. Y yo tenía firmado el último disco de Supertramp por ellos, ¿no? Bueno, en realidad no por ellos, sino era por, bueno, ahora te lo digo. No me acuerdo. Me había firmado y se me fue, vendí la colección y no me di cuenta que estaba firmado por él. Y se me fue. Oh, oh, sí. Dios. Bueno, yo sé que además eres un gran fan de Supertramp, ¿eh? Entonces sí. Por eso... Bueno, ¿cómo estás, querido José? ¿Cómo estás? Bueno, pues muy bien, muy bien. De esta la semana verdad es que muy bien. Esta semana de fase 1, ¿cómo ha sido? Fue bastante... Bueno, yo la verdad es que sigo bastante encerrado en casa, salí un par de veces y tal, pero bueno, lo mío suele ser estar bastante en casa, ¿no? Pero bueno, lo que yo he visto alrededor es que se ha normalizado bastante la cosa, la gente sí ha salido, evidentemente lo que comentaba que me extrañaba la otra vez, y ahora ya es obligatorio lo de la mascarilla, pues ya llevan, ¿no? Pero hay bastante animación, los comercios bastante bueno, pues un dinamismo bastante bien, bastante normal, digamos, dentro de lo que es. Bueno, pues a ver si conseguimos... Sí, bueno, aquí hasta realmente la actividad no se va. Yo vivo, ya te decía, en una ciudad pequeñita, ¿no? Costera, ¿no? Como de 5.000 habitantes, ¿no? Y somos aquí residente y la mitad de los residentes, yo creo que incluso más, son extranjeros, italianos, ingleses, franceses, pero son residentes aquí, o sea, viven aquí, ¿no? Están jubilados, ¿no? Entonces, ¿qué ves? Mucha actividad de extranjeros, pero no debe ser lo normal, ¿no? O sea, porque la mayor parte se han ido, ¿no? Y hasta que vuelvan, pues esto va a ser difícil que se recupere, porque Tenerife, fundamentalmente, de lo que vive es eso. Sí, es desde luego que va a ser complicado. Bueno, ¿qué nos traes hoy, querido José? Iremos viendo poco a poco. Bueno, pues voy a aprovechar un poquito lo que estabas hablando con Ángel e Isabel, ¿no? Sí. Porque, claro, a la gente le puede resultar chocante, ¿no? Lo de que lleven haciendo un menú más de 40 años, ¿no? 46, exactamente. Sí. 46, exactamente, ¿no? Efectivamente. A mí me recuerda, bueno, hay otros ejemplos, ¿no? Pero aquí cerquita de donde vivimos, nosotros vivimos en el municipio, una ciudad del municipio de Arona, ¿no? Y el municipio de al lado, que es Adeje, tiene un sitio que es de referencia, que vende solamente un plato, que es pollo, digamos que picante, ensalada, un vino que hacen ellos en el norte, ¿no? Y refrescos. Y para de contar, y de postres que tienen algo, tienen dos cosas de la casa, me parece. No hay más. Pero funciona, que está lleno siempre, Claro. Está lleno, ¿no? Sí, a veces, yo imagino que esto es como todo, ¿no? A veces es dar con la clave, hacer también que tu sitio tenga algo diferente, no solamente el hecho... Bueno, ya el hecho de que tengas siempre el mismo menú ya es diferente, ¿no? Eso es cuando menos curioso. Si además de repente tienes un menú en que son tres platos, que están los tres buenísimos... somos animales de costumbres también. Entonces, eso sin duda. Eso sin duda, ¿no? Sabes que ese sitio vas a ir el día que vayas y vas a triunfar, ¿no? Exacto, está garantizado. Justo. Entonces, sí. Esa es la garantía, ¿no? Además, preparan los filetes esos de una forma que no he visto en ningún lado, preparan esas truchas con una salsa que te lo juro que no la he probado en ningún otro sitio, y entonces ya sabes a lo que vas, ¿no? Exactamente. Que a veces nos vendría bien saber a lo que vamos a muchas cosas, ¿no? Sí, a veces la simplicidad, pues es lo que buscamos. Y entonces, hablando de esto, ¿no? Y precisamente de este ejemplo que te has puesto, de este que yo también te decía, y que conocemos también muchos casos, ¿no? Voy a remitirme a lo que hablaba el otro día, cuando fue lo del escandallo, ¿no? Que era la regla del 20-80, que es la regla de Pareto, ¿no? Sí. Que cuando localizas el 20% de sus platos que funcionan, y es que ya con eso ya te llega para cubrir las necesidades de lo que te pide la gente, ¿no? Sí. Y mucha gente, pues como ellos lo han localizado y triunfan, o sea, es el 20, a lo mejor seguramente si llevan 40 y pico años, casi sus abuelos que empezaron sus padres, ¿no? Con el negocio, ¿no? Claro. Pues, a lo mejor, sí, no, sus padres seguro, claro, que empezaron con más platos, pero vieron que eso es lo que funcionaba y pues lo dejamos, ¿no? Y después iremos, porque quiero hacer un inciso antes de empezar con lo que quiero empezar, ¿no? Después iremos a que esto decía que fue el éxito de McDonald's, ¿no? Que es de lo que vamos a hablar hoy, de McDonald's. Pues adelante, cuéntanos ese vale. misterioso éxito de McDonald's. Sí, bueno, porque a veces no se sabía. Ahora, es que no quiero que, porque me han pedido, ¿no? Me quedaba pendiente lo de la pregunta anterior, que era de los tipo test, ¿no? Sí. Entonces quería dar la respuesta para que la gente, supongo que habrán acertado, porque han tenido tiempo suficiente, ¿no? Y si recuerdas, acabamos el programa con una pregunta que decía lo siguiente: si elegimos al azar una respuesta a esta pregunta, ¿cuál es la probabilidad de acertar? La pregunta es esa. Sí. Si elegimos al azar la respuesta a esta pregunta, ¿cuál es la probabilidad de acertar? Y yo daba cuatro soluciones, ¿no? Una que era el 25%, otra que era el 50%, otra que era el 0% y la cuarta era el 25%, de nuevo, ¿no? Entonces, claro, aquí pasa como yo decía muchas veces, que cómo afrontas un problema, ¿no? A veces te ciega el ver el problema completo y lo mejor es ver parte del problema y empezar a resolverlo a partir de esa parte del problema, ¿no? Y aquí es una de las cosas que ocurre, porque realmente la solución al problema está en la propia solución. Era como lo que hablábamos el otro día de Marilyn Savant, ¿no? De que la propia lección te condicionaba la probabilidad de que tú tenías de acertar con las cabras o con los coches, ¿no? Pues aquí es un poco lo mismo, ¿no? Entonces, si nosotros tenemos cuatro respuestas posibles, ¿no? Se supone que hay una correcta. Bueno, siempre hay una correcta, ¿no? Hay una correcta. Elegir una, que es la correcta, es un 25% si la elegimos al azar, ¿no? Entonces, la respuesta sería, pues, el 25%. Entonces, vamos ahora a marcar las respuestas, ¿no? Marco la primera y digo, el 25%. Ah, es cierto. Marco la segunda y digo el 50%. Ah, es falsa. Marco la tercera, el 0%, es falsa. Y voy a la cuarta y digo el 25%, pero también es cierta. Entonces hay dos respuestas ciertas. Entonces en las respuestas no suben la probabilidad. Y en vez de una respuesta cierta, realmente hay dos respuestas ciertas. Con lo cual la probabilidad de acertar son 2 de 4, que es un 50%. O sea que la respuesta es el 50, la B, el 50. Es la segunda. Fíjate cómo es la cosa, ¿no? Que las propias respuestas te condicionan la respuesta final, ¿no? Entonces, la respuesta sería el 50%, claro, porque bueno, aciertas 2 de 4. De los que escuchasteis la pregunta el otro día, no sé cuántos llegasteis a esa misma conclusión, pero cuando menos es curioso, ¿no? Después de aquel... Es curiosísima. Yo cuando la vi dije, tengo que apuntarla porque me sorprendió porque es chocante y además es bueno, relativamente fácil pensar en ella, aunque te equivocas muy fácilmente, ¿no? Claro. Que es lo que ocurría con toda la probabilidad. Pues ahí está otro acertijo resuelto de nuestro querido José Acertijo Lix. resuelto. Acertijo resuelto, amigos y amigas. Continuamos con José Lix. Viajamos al apasionante mundo de McDonald's. Por supuesto. Bueno, inciso, era Roger Hodgson el que me firmó el autógrafo. Eso, Roger Hodgson, claro. Roger Hodgson. Además me puso a José de Roger Hodgson. O sea, estaba dedicado, no era un autógrafo, sino estaba dedicado a mí. Joder, o sea que, pues mira. Pero es que me lo llevó una casa de compraventa grande, ¿no? Y fueron el medio y después fue imposible localizar. Claro. En fin, bueno, son cosas que pasan. Bueno, pues entonces vamos a la de McDonald's, ¿no? Y hablábamos de lo del principio de Pareto, ¿no? Que ahora volveremos, ¿no? Pero quiero empezar un poco de otra manera, ¿no? En plan cinematográfico, ¿no? Dicen, ¿no?, que cuando una persona va a un sitio que no conoce, imagínate a Bombay, pues vamos a Bombay y tal, pues la mayor parte de la gente, ¿no?, se suele fijar en dónde hay un McDonald's. O sea que ya es un punto de referencia. ¿Y eso por qué? ¿No? Nos podrías preguntar, ¿por qué es un punto de referencia? ¿Por qué es un punto de referencia, José? ¿Por qué es un punto de referencia? Vamos a verlo ahora, ¿no? Y antes de empezar, me gustaría dar, no exhaustivamente, pero sí unas cuantas, ¿no?, cifras de McDonald's para que la gente se dé cuenta de la dimensión que tiene McDonald's, ¿no? McDonald's tiene 500 restaurantes en España, que bueno, ya sí parece mucho, ¿no? Pero en el mundo tiene 38.000 restaurantes. 38.000. Cuidado que no es la que más tiene. La que más tiene es 42.000, que es Subway. Curioso, ¿verdad? Es la segunda. Es Subway, sí. Pues McDonald's tiene 38.000 restaurantes en 120 países. O sea que, digamos que realmente está extendido, ¿no? Hay 200 países, 120, bueno, se escapa alguno, ¿no? Después se abren diariamente se abren 6 restaurantes McDonald's. El 10% de la población americana o ha trabajado o trabajó en McDonald's. De hecho, muchas estrellas televisivas, ahora que me venga a la mente... sí, bueno, un montón de ellos, seguro, claro. Sí, han trabajado en McDonald's, ¿no? Han trabajado o trabajan en McDonald's, ¿no? 60 millones de personas comen al día en McDonald's. 60 O sea, estamos hablando de más de la población española. O sea, de hecho, 1,5 veces la población española. 60 millones de personas, ¿verdad? El número de ventas anuales es 25.000 millones de dólares. Eso, para que os deis una idea, podría ser un país de la Unión Europea, de los que están abajo, de los que menos, pues un país de la Unión Europea sería su Producto Interior Bruto, como puede ser. De hecho, creo que es más grande que Islandia. ¿Estoy conectado, José? Sí. Ah, vale. No, es que me empezó a dar la ruedita de, no sabes, como si estuviera esperando algo. Digo yo, a ver si se desconecta. Pues de momento estás, no te preocupes. Vale. Al año vende 5.000 millones de hamburguesas. En el mundo somos como 7.000 millones de personas, o sea que 3/4 de la población podría comer hamburguesas con ella, ¿no? 5.000 millones, madre mía. Vende 50 millones solo de Big Mac al año. 50 millones de Big Mac al año, ¿no? Joder. Y después, como curiosidad, que después la tocaremos, es la mayor distribuidora de juguetes del mundo. ¿Distribuidora de juguetes? Sí, con los regalitos que lanzan los niños. Joder. Sí. O sea que estamos hablando realmente de una dimensión impresionante de capacidad de negocio, ya no solo del volumen de negocio, sino de la logística también, ¿no? Bien, el otro día cuando hacíamos lo del escandallo, veíamos que yo decía lo de McDonald's, claro, es que había que ponerla porque es a lo que se dedica, ¿no? que tenía una rentabilidad de un 30%. Y yo decía, bueno, esto no es normal, no lo consideres normal, es totalmente anormal, ¿no? Y yo daba un par de datos, que era que de las prácticamente 8.000 empresas que cotizan en la bolsa de Nueva York, ¿no? Como un 10%, ¿no? Como 700, una cosa así, ¿no? Pues suben de una rentabilidad del 20%. Y solo 300 suben de una rentabilidad, o se aproximan a una de un 30%. ¿Eh? O sea, sería un 5% de todo el volumen de todas las empresas que tenemos en la bolsa de Nueva York. Bueno, pues ahí está McDonald's. Joder. Está compitiendo, o sea, tiene rentabilidad mayor que Apple, mayor que Google, mayor que Facebook. Está compitiendo con los bancos en rentabilidad. Entonces, por eso decía yo, vamos a cogerla de primero, porque es la primera, no puedes obviarla, no, pero esto no es normal, o sea, no lo consideréis normal, porque realmente aquí hay algo raro, o sea, algo están haciendo raro para poder hacerlo tan bien, porque recordar que es una rentabilidad de un 30%, pero cuando cogíamos las 20 primeras empresas, la rentabilidad media era un 12%, y cuando cogíamos las 10 primeras, la rentabilidad era un 16%, y dice, ¿por qué está pasando aquí? Si está doblando la rentabilidad, ¿no? O sea que vamos a quedarnos ahí, en eso de que algo raro hay, que ahora vamos a descubrir que algo raro hay, ¿no? Que tiene que estar haciendo muy bien las cosas, ¿no? Bueno, o por lo menos esa es la sensación, ¿no? Esa es la sensación, no, lo está haciendo, lo está haciendo. Pero yo decía el otro día, y aquí era adelanto de esto, ¿no? Decía, bueno, que realmente lo de McDonald's no es las hamburguesas, ¿no? Ya lo vamos a ver, ¿no? Para que veáis cómo se puede retorcer un negocio para que sea otra cosa, ¿no? Aunque aparente eso, ¿no? Yo me adelanto un momento a una cosa, ¿no? O sea, quiero decir, yo creo que McDonald's, tengo la sensación de que ha sido capaz de controlar el propio sector productivo. Quiero decir, de dónde proviene su producto. Yo, por ejemplo, sé que aquí en España, concretamente en Galicia, había una empresa que se encargaba de hacer la búsqueda de animales, de vacas aquí propias del país, el analizar el rendimiento de esas vacas, el trabajar precisamente directamente con productores de aquí. Me da la sensación de que ellos manejan mucho el elemento, no, o sea, no trabajan solo el producto final, sino que lo trabajan desde los principios, ¿no? O esa es mi sensación, no sé, esto es una elucubración que hago. Sí, no, si estás muy acertado. Eso es totalmente cierto lo que estás diciendo. Lo que pasa es que ellos van más allá, más allá de lo que es la propia, el propio negocio de vender hamburguesas. Pero es cierto lo que tú dices. De hecho, hay un dato que, bueno, yo no lo dije por no ser muy exhaustivo, que realmente al año consume 25 millones de vacas. De carne de vaca, se entiende, ¿no? De carne de vaca, ¿entiendes? Aparte del cordero, que claro, porque en los países musulmanes, igual que en la India, pues no comen vaca. Bueno, en los musulmanes sí comen vaca, pero no comen cerdo y tal, entonces pues consumen otra serie de productos. Pero vamos, de vaca, que es lo que más, ¿no? El más es del ternero y tal, 25 millones, ¿entiendes? Entonces, ¿qué ocurre? Lo que tú estás diciendo, que realmente controlan, de hecho son los mayores consumidores de carne en los Estados Unidos, o sea, como empresa. Claro. Y entonces controlas mucho el producto. Es lo que tiene McDonald's. Es muy uniforme, después lo hablaremos en otro aspecto, en todo lo que le da a todas las franquicias. Entonces, tiene que controlar el producto desde origen y, evidentemente, pues tú lo que haces es negociar mejores precios. Eso sin duda alguna es así, ¿no? Entonces, en él todo es muy homogéneo, ¿no? De hecho, hay países relativamente pequeños donde la mayor productora de carne trabaja casi exclusivamente para McDonald's. Claro, es lo que te iba a decir, que también casi habrá un concepto casi de absorción de empresas, ¿no? Porque claro, prácticamente si le compras toda la producción de esa empresa... No, bueno, no las compran. Sí, ya. Bueno, pero no las compran. En ese sentido me refiero, ¿no? Sí, no, lo que pasa es que les imponemos igual que las calidades, o sea, porque mucha gente, bueno, lo típico, McDonald's, como todos los grandes, no son muy atacados y tal, pero McDonald's tiene unos niveles de calidad muy estrictos, ¿no? De hecho, cuando tiene problemas, no dices, esta carne, pues yo qué sé, que aparece alguna cosa rara en la carne, ¿no? Pues no es por McDonald's, sino por el que distribuye la carne o el que hace la carne de McDonald's, ¿no? Y que se ha salido de los cánones que tenía él. Pero sí que es cierto. Eso lo que contribuye, claro, es que evidentemente ajustes mucho los precios de todo todo lo que te necesitas para hacer el producto. Claro. Eso es absolutamente cierto, ¿no? Entonces, claro, impones también unas normas estrictas y no solo eso, sino que también ajustas muchísimo el producto que te están vendiendo, ¿no? Y las condiciones. Eso sí contribuye. Pero de todas formas va más allá. Y si no, Te va a sorprender, igual que va a sorprender al resto de la gente, lo que realmente es el negocio de McDonald's. Y ahora lo voy a decir después de continuar un poco con esto. Entonces decía que realmente su rentabilidad es extraordinaria, ¿no? Tenía 38.000 restaurantes en el mundo, ¿no? Bueno, de esos 38.000, 34.000 son franquicias, más o menos, ¿no? Y 4.000 son propios. ¿Vale? Bien, que es más o menos un 5%, un 5% del total. Ahora veremos la importancia de eso, tanto de una cosa como la otra, ¿no? Vale. Una cosa curiosa también es cuál es la rentabilidad de una franquicia media de McDonald's, ¿no? Digamos una franquicia media, ¿no? Pues la anterior, una franquicia media es $150.000 al año. Eso es más o menos lo que saca el negocio, ¿no? ¿Y cuál sería, por ejemplo, la de Burger King? Pues 36.000. Fíjate, es casi 5 veces más rentable una franquicia de McDonald's. Casi 5 veces. Qué barbaridad. Casi 5 veces. Eso también te da un juego grande para decir, no, la gente me va a venir a mí, y ahora lo vamos a hablar, va a venirme a mí porque quiere franquicias McDonald's, ¿no? Entonces, ahora voy a ir de nuevo para atrás, ¿no? Y un poquito en la historia de McDonald's, ¿no? McDonald's empezó más o menos en los años 50, ¿no? Con dos hermanos, ¿no? Los hermanos McDonald's, ¿no? Que montaron un restaurante en el cual al principio tenían de todo, y aquí vamos a lo del 80-20, tenían de todo o mucho, digamos, ¿no? De hecho, se dedicaban más a carnes a la parrilla y cosas así, hasta que se dieron cuenta de que realmente 3 o 4 productos eran los que proporcionaban el 80% de los ingresos. Entonces dijeron, ¿para qué vamos a dedicarnos a otra cosa? A esto, ¿no? Y fundamentalmente se dedicaron a, como se ven las hamburguesas, por supuesto, las patatas fritas y después las bebidas, que fundamentalmente era un refresco y batidos, ¿no? Que en aquella época, estamos hablando de los 50, se llevaban mucho los batidos, ¿no? Sí, batido de chocolate, batido de crema. Y en Estados Unidos sobre todo, ¿no? Bueno, pues la cuestión es que una vez ellos tenían un pequeño local en San Bernardino, que era en California, ¿no? Y entonces, una vez le llegó a Ray Kroc, que era distribuidor de máquinas de hacer batidos, ¿no? Un pedido, ¿no? Un pedido de 8 máquinas de hacer batidos, ¿no? Y entonces cuando le llegó ese pedido, dijo, no, este pedido tiene que estar mal, porque este pedido no lo hace nadie, nadie que sea incluso muy grande, no lo hace nadie. Entonces llamó y le dijo, no, está bien, entrégame eso. Y él, en vez de mandárselos, dijo, no, yo tengo que ver cómo funciona ese negocio. Fue allí y vio que funcionaba de una forma que en aquel momento, estamos hablando de los 50, no funcionaba nada. O sea, la gente hacía cola para buscar las hamburguesas, de aquella eso no era normal, ellos lo implantaron, ¿no? Sí. Y tenían la hamburguesa hecha y las patatas en menos de un minuto. Y entonces dijo, Dios mío, ¿pero aquí qué estáis haciendo? Y entonces les preguntó a los hermanos Kroc cómo habían hecho eso, ¿no? Y ellos le explicaron que había sido una labor de muchos años y de controlando todo el proceso, incluso ellos haciendo diferentes artilugios que necesitaban para hacer las hamburguesas. Esto lleva tantos pepinillos, esto se fríe a tal temperatura durante tal tiempo, como las patatas, ¿no? Y él quedó totalmente asombrado. Dijo, no, aquí tenemos que hacer algo con esto, ¿no? Aquí hay que hacer de montar restaurantes, ¿no? Y firmó un contrato con los hermanos y el contrato, pues, empezó a crecer McDonald's en tanto en cuanto él empezó a montar nuevos restaurantes con nueva gente que estaba llevando esos restaurantes. Pero el negocio no era el de ahora, no era el de ahora en absoluto, sino que lo que, digamos, era intermediario entre que alguien montase el negocio de McDonald's, ¿no? O sea, que se encargaba la persona que montaba el negocio de McDonald's, ¿no? Y él se llevaba un porcentaje muy pequeño. La cuestión es que al final el porcentaje que se llevaba era muy pequeño y alguien le dijo, ¿tú te das cuenta que tu negocio no es vender hamburguesas o el mejor negocio no es vender hamburguesas? ¿No? Ese fue la mano derecha de él. Le dijo, no, entonces, ¿cuál es mi negocio? Tu negocio aquí estriba en las propiedades de aquel franquiciado que va a montar el McDonald's. Y dijo, ¿cómo es eso? Sí, tú lo que tienes que hacer es comprar la propiedad y que el franquiciado monte el negocio en tu propiedad. Y entonces tú tienes el control del terreno en el que está el negocio, aunque el negocio no sea tuyo. Ese fue el gran boom de McDonald's. Cuando él descubrió eso, lo que hizo fue comprar el negocio a los hermanos McDonald's por 2,7 millones, de aquella era bastante dinero, era 1 millón para cada uno, más los intereses, ¿no? Y se quedó con el negocio. Entonces empezó a crecer haciendo eso. Es decir, él compraba terrenos, después los alquilaba, sí, a las franquicias, ¿no? Y las franquicias estaban montadas sobre su terreno. Entonces, ¿él qué tenía? Él tenía el alquiler del terreno y la franquicia que estaba montada en su terreno y no podía trabajar en otro sitio. O sea que montaron un mercado inmobiliario brutal. Efectivamente, a eso iremos, que eso lo diré después. Es que McDonald's es la mayor inmobiliaria del mundo. Y después veremos, pero aquí tenía que decirlo porque realmente el estallido de McDonald's fue de esa manera, ¿no? Y a partir de ahí, claro, empezó a crecer, empezó a expandirse, ¿no? Y a partir de ahí, pues ya es lo que conocemos más o menos de McDonald's, aunque hay otras decir, ¿no? La expansión ya, claro, a partir de ese momento la franquicia empezó a crecer en Estados Unidos, pero tuvo un problema importante, se llama canibalización, realmente es la competencia entre las propias sucursales de McDonald's. Entonces se dio cuenta de que no podía montarlo de cualquier manera y que había que mantener, digamos, unas distancias para que eso funcionase, ¿no? Y entonces dijo, no, aquí se me está quedando pequeño el país, ¿no? Hay que exportar el negocio fuera, ¿no? Y abrir fuera. Y entonces ahí se internacionalizó, ¿no? Y entonces empezamos a conocer McDonald's, ¿no? Entonces, fijaos cómo es el negocio de McDonald's realmente, ¿no? Ya hemos dicho que es una inmobiliaria realmente. McDonald's tiene sus ojeadores en todos los países y entonces en un momento dado pues hay un sitio que, digamos, va a tener un futuro crecimiento, ¿no? Y tiene sus ojeadores y entonces compra un terreno ahí. Compra un terreno. Ese terreno al cabo del tiempo pues empieza a crecer. Cuando crece, pues él tiene un terreno en el cual solamente va a montar un McDonald's. Y entonces saca una franquicia de McDonald's. Entonces, quien quiera montar un McDonald's en esa zona, tiene que ir a él. Claro. Y ahora me podéis preguntar, ¿cuánto cuesta una franquicia de McDonald's? Bueno, varía mucho realmente porque depende de la ubicación, del tamaño. Pero digamos que de forma genérica está entre 1 millón y 2,5 millones de dólares. El equivalente pues sería 900.000 euros y 2.300.000 euros, ¿no? Pero bueno, nos quedamos por ahí, ¿no? Aquí es importante cuando un franquiciado, alguien que quiere la franquicia de McDonald's, ¿no? Lo solicita, bueno, te hacen un análisis exhaustivo, pero dos exigencias que ponen siempre. Primero, tienes que tener el 40% del capital a invertir y tiene que ser propio. No puede ser que lo pidas. El otro 60% sí puedes. Ahora vamos a ver por qué. El 40%, fíjate que estamos hablando de un millón de, digamos, 1 millón de euros, ¿vale? Sí. 900.000, 1 millón de euros. Pues tienes que tener 400.000 euros que tienen que ser tuyos. Pero tuyos, tuyos. O sea, no de dos personas, tuyos, tuyos. Sí. Y después, el otro, los 600.000 te permiten que lo puedas pedir un banco o a lo que sea. Y no solo eso, solamente puede haber un propietario. No pueden ser dos. No, o sea, no puede haber socios, tiene que haber solo una persona. Solo una persona. Y no es tontería, porque eso lo descubrieron ellos de antes. Para que algo funcione tiene que ser tuyo. Entre dos ya te peleas. Y después, si tú quieres que alguien esté implicado en el negocio, el dinero tiene que ser suyo. O por lo menos una gran parte del dinero. Porque si no, a lo mejor no te importa perder el dinero de otros. Con lo cual ya estás implicado en el negocio de una manera que quiere McDonald's. ¿Sí? Cuando empezó Ray Kroc, que, bueno, digamos es el fundador, aunque no fueran los hermanos McDonald's, ¿no? Una de las cosas que hizo, él aún no tenía McDonald's, sino que era el intermediario para montar los McDonald's, ¿no? Y entonces lo que hizo fue empezar a coger a personas que fueran de su confianza. Y una de las cosas que hizo fue coger a matrimonios para dirigir los negocios, los futuros, las franquicias de los McDonald's. ¿Por qué? Porque de esa forma se implicaban los dos, toda la familia estaba implicada, ¿no? Y él quería implicación en el negocio, ¿no? Y el primer crecimiento fue así, después ya se hizo de otra manera, ¿no? Entonces él quiere que haya una implicación en el negocio. Una de las cosas importantes cuando tienes la franquicia, ¿no? Hay una universidad que se llama Universidad McDonald's, que está en Illinois, ¿no? En la cual es una universidad a la que va la gente que quiere acceder a la gerencia de los supermercados, de los restaurantes, ¿no? Y por allí pasan también toda la persona que compra una franquicia, ¿no? Es una universidad además bastante exclusiva, o sea, solicitan anualmente 100 personas y solo entra una de cada 100. ¿Eh? Es una universidad en la que... Una de cada 100, sí. O sea, es más exigente que Harvard. Joder. Sí. O sea, tiene mucho prestigio y la gente que estudia allí, ¿no? Gerencia, que es lo que hacen, ¿no? Es una gente que después tiene trabajo en cualquier sitio, ¿no? Al año se diploman como 7.500 personas, ¿no? Y es una universidad que da clases en 20 idiomas. O sea, que no estamos hablando de que te enseña ahí a hacer hamburguesas, ¿eh? Es que te enseña gerencia, ¿no? Y se llama la Universidad de McDonald's. O sea, para que veáis cómo de serio se lo toman ellos, ¿no? Sí, y hay que pasar por allí. Y una persona que tiene un McDonald's está implicada en el negocio. No es que compre el McDonald's y ala, hay funciones. No. Está implicada en el negocio. Por el dinero, por el tiempo, porque es él solo y porque lo han preparado durante un año. Bien, pues sigamos, como ves, la cosa se complica, la trama se complica. Bueno, madre mía. La trama se complica. Bien. Fíjate que decía yo cómo es el negocio de McDonald's y que ahora hice esta postilla, ¿no? Ellos compran un terreno en un sitio donde en principio puede no valer nada en ese momento, pero ellos por sus estudios saben que va a crecer, por ejemplo en la ciudad. Y entonces, una vez que ya se está asentando hacia allí la ciudad, ellos tienen un terreno que ya vale bastante, ¿eh? Y entonces sacan la franquicia. Claro, quien va a pedir una franquicia de McDonald's sabe que hay un respaldo detrás. De hecho, dicen que los bancos no tienen ningún problema una vez que tú vas a pedir pues el 60% que te falta. No, sobre un McDonald's por dar el dinero, porque saben que hay un respaldo detrás y que básicamente prácticamente es imposible que fracase un McDonald's, ¿no? Claro. Entonces, pues ellos tienen un terreno que ya vale bastante más de aquello por lo que lo compraron. Pero en el momento en que ellos instalan el McDonald's, el precio del terreno ya sube. Porque es un efecto llamada. Ya, hay muchos comercios que quieren ponerse alrededor. Alrededor del McDonald's, claro. Con lo cual, fíjate, han comprado barato, han puesto el negocio, ya ha subido el precio y además va a subir más por el efecto llamada. Va a haber más gente que circula por allí, con lo cual todos se benefician y ellos los que más. Entonces, hacen un alquiler al franquiciado que normalmente varía entre 5 y 10 años. Bien, ya hemos visto dos revalorizaciones. Pero es que va a haber más, porque dentro de 5 y 10 años se va a construir mucho más alrededor, porque fue al principio el efecto llamada. Después va a haber mucho más. Con lo cual, a los 5 o 10 años ya les suben el alquiler al franquiciado. Y además de subir el alquiler al franquiciado, ya ese terreno vale mucho más. Con lo cual, no solo han ganado más, o cada vez ganan más por el hecho de tener un alquiler más alto, sino que además tienen un capital inmobiliario cada vez mayor. Y aparte de que el negocio está totalmente funcionando. Madre mía. ¿Te das cuenta de cómo es la casa? Joder. O sea que, fíjate que es una bola de nieve. Eso es lo que es. Pero realmente lo importante es que ellos tienen el terreno y que no lo puedes hacer en otro sitio. Y ellos además ponen el alquiler, no voy a decir que les da la gana, ¿no? Pero bueno, en cierta manera, ¿no? Porque si tú no renuevas la franquicia, seguro que hay otro que la va a renovar, ¿vale? Y a todo esto, cuando teníamos las cuentas el otro día, que teníamos la rentabilidad del 30%, había que separar. Yo no lo hice por no complicar la cosa. Y realmente, como hemos cogido las 10 o las 20 primeras, este efecto se diluía, entonces pues no me importaba mucho. Pero ellos realmente tienen dos rentabilidades. Tienen una por el negocio propio de ellos y otra por el negocio de franquicia, ¿no? Y la rentabilidad por el negocio propio, es decir, que ellos gestionan, es de un 16%, que si os acordáis, era el que teníamos para las 10 primeras empresas, ¿no? Pero el que tienen por el que no gestionan es casi de un 80%, porque ellos no hacen nada más que cobrar. Claro. O sea que lo que pasa es que uno, digamos, que se diluye con otro y se llega después al 30%. Pero, y me diréis entonces, bueno, pero entonces la mujer es que no tenga ningún restaurante propio y que solo tenga la franquicia. Pues tampoco. ¿Por qué? Porque los restaurantes propios los controla él, con lo cual puede hacer experimentos y ver si funcionan. Y después eso, extenderlo a todo. A las franquicias, claro. Efectivamente. Entonces, ellos no quieren tampoco perder ese control sobre el funcionamiento, ¿no? Porque ten en cuenta una de las cosas. Hay dos, cuando se hace una franquicia, ¿no? Digamos que los franquiciados pagan tres cosas, ¿no? Una que es el alquiler, que más o menos es un 11% de sus ventas. Después hay otra que es la publicidad, ¿no? Que es como un 3 o un 4%, ¿no? Ellos tienen el respaldo de todo el grupo. Claro, ¿no? Claro. Entonces, porque te hace publicidad para todo el grupo, ¿no? Ese es el respaldo que siente un franquiciado, que no está solo, ¿no? Eso es muy importante, ¿no? Muy bien, pues entonces, fíjate que de esta manera, pues entendemos un poco que el negocio es un buen negocio, ¿no? Muy bien. Me gustaría también añadir una cosita. Fijaos que decíamos, tú lo comentabas, del control sobre la producción, ¿no? Es decir, claro, como compras tanto, dices, no, yo quiero esto de esta calidad, de este grosor. O sea, es que las hamburguesas son, bueno, del que sea, de ese grosor, tienen que ser de eso. Y tienen que tener, me parece, no tienen tanta grasa como dicen, es que lo leí el otro día, tienen como un 17, un 18, un 19% de grasa, tampoco es tanto, ¿entiendes? Y todas tienen que tener, es como hacer un medicamento, vamos, no, yo quiero de esto y así, y que tenga esto, de este porcentaje y lo que sea. Bueno, eso hace que el Big Mac Que fijaos que se vendían pues, 60 millones Sí. al año, ¿no?, sea un alimento muy uniforme en todo el mundo. Es decir, que se haga casi igual en todo el mundo. O sea, que un Big Mac aquí sea prácticamente igual que un Big Mac en Bombay. No, bueno, en Bombay no, perdón, porque no comen carne de vaca. Claro. Que en Moscú, ¿no? Que en Moscú, ¿no? Donde se hacen los Big Mac, ¿no? De todas maneras, no sé cómo tendrá montado eso, seguro que en Bombay no. La cuestión es que lo encuentras en casi todos los países. Dentro de todas formas de la India hay zonas en donde sí creo que lo hay, ¿no? Entonces, el Big Mac fue utilizado, y es utilizado, ¿no? En 1986, más o menos, la revista The Economist, ¿no?, quiso hacer una comparación entre todos los países de la moneda de todos los países, ¿no? Intentó buscar un alimento, bueno, un alimento no, un artículo que fuera relativamente común y homogéneo en todos los países. Y al final eligieron al Big Mac. Fíjate cómo es la cosa. Sí. Eligieron al Big Mac porque era lo más homogéneo que encontraron y que además en él está incluido no solo el precio de los alimentos que están propios, sino también, en cierta manera, de la mano de obra que ha hecho y de toda la empresa que está montada en ese sitio. O sea, que tiene que responder en cierta manera al precio que se está pagando en cada uno de los sitios, ¿no? Bueno, pues la cuestión es la siguiente, que a partir de entonces, estamos hablando de 86, ¿no?, se compara, se llama índice Big Mac, que compara los precios de los Big Mac en diferentes países. Y comparando los precios de los Big Macs en diferentes países, se puede establecer si la divisa de los dos países está sobrevalorada de una sobre la otra o corresponde a la paridad que debería. Claro. Es decir, tú compras, por ejemplo, imagínate, por poner un ejemplo, 10, grosso modo, 10 hamburguesas compradas en Estados Unidos más o menos equivaldrían a 9 hamburguesas compradas en Europa. Lo de comprar en Europa es totalmente tonto, porque no es lo mismo en París que aquí, ¿no? Pero bueno, vamos a decir que en París, ¿no? 9 hamburguesas compradas en París. Entonces la relación de la moneda debería ser 10 a 9. Si no es 10 a 9, es porque una de las dos está sobrevalorada sobre la otra. Entonces, eso sirve para hacer lo que se llama arbitraje de moneda. Es decir, bueno, si esto está sobrevalorado, pues vendo una o compro la otra, ¿no? Desde entonces se utiliza para ver, se llama paridad del poder adquisitivo, porque se supone que el mismo dinero, el equivalente, aquí y en otro sitio debería poder comprar la misma cantidad. Bueno, eso no es del todo cierto, pero se utiliza para comparar monedas. O sea que fíjate tú hasta dónde llega la homogeneización del Big Mac, ¿no? Del Big Mac en este caso, porque es lo más comparable, ¿no? Sí. Pese a todo, pues claro, McDonald's tuvo algunos fracasos, ¿no? Porque hubo cosas que metió y que no funcionaron. Los perritos calientes, por ejemplo. Sí. No funcionaron, la gente no pedía eso, ¿no? Las pizzas tampoco. En Italia sí las tiene, ¿no? Después, localmente sí que mete cosas. Ahí te voy a decir que precisamente una de las cosas que tiene McDonald's es la capacidad de adaptación local, ¿no? Porque, por ejemplo, tú vas a Portugal, en Portugal hay un hecho clarísimo que es el de las sopas, ¿no? El de los caldos verdes y todo eso. Uh-huh. Y tienen en sus menús tus sopas o tus caldos verdes. Fíjate tú que no tiene nada que ver con la cocina habitual del McDonald's, pero funciona estupendamente. Quiero decir, yo creo que lo que hay es un gran estudio también de mercado, de saber en dónde se ubican y los atrayentes, precisamente, como negocio, ¿no? Sin duda, ellos se adaptan. Ahí después en Francia tienen una especie de bollitos que son típicos franceses. Bueno, en cada uno se adaptan, efectivamente, ¿no? Después, no tiene problema por eso. Y además que se adaptan muy rápidamente, tiene una gran flexibilidad. Yo comentaba el otro día que me había sorprendido viendo un documental de McDonald's, de cuando se han abierto, digamos, los restaurantes en China y tal, de que las exigencias chinas eran asombrosas, ¿no? Porque no te permite tocar nada, incluso hacer una trazabilidad de quién ha hecho la hamburguesa. O sea, tú imagínate, y él la ha tocado y la temperatura que tenía. Hasta ese punto les estaban exigiendo en China, ¿no? Madre mía. Y ellos se adaptaron enseguida. Se adaptaron. Modificaron sus programas o lo que sea y se adaptaron a eso, ¿no? Entonces, eso, claro, hace que la gente pues aprecie la marca. Claro, eso es así, ¿no? Claro. Y después, para acabar, pues te decía, por ejemplo, el fracaso de los perritos, ¿no? Han tenido otros fracasos, ¿no? Por ejemplo, intentaron, este fue curioso, ¿no? Porque intentaron introducir, digamos, la comida sana, más fresca, lo que sea, y en cambio fue un fracaso. ¿Por Sí. qué? Porque aumentaron muchísimo los tiempos para dar la comida. Y una de las cosas que más aprecia la gente que va a McDonald's es el tiempo. Tiene que ser muy poco. Sí, es cierto. Y tuvieron que sacarlo, pero no porque ellos no quisieran, fue la época, estamos hablando pues de, sí, de principios de los 2000 tal vez, que hubo mucho por la comida sana, tal, tal, y ellos quisieron introducirlo, pero los tiempos eran mayores y la gente no respondió y tuvieron que volver atrás, ¿eh? Es una cosa curiosa. Pero bueno, las cosas son así y la capacidad de adaptación, ¿no? Y bueno, pues yo creo que tengo más cosas, pero yo creo que ya es suficiente, ¿no? Para que veáis la importancia de McDonald's, ¿no? Y que realmente es algo a tener en cuenta, ¿no? No, y aquí lo que estamos haciendo precisamente no es valorando de si las hamburguesas del McDonald's son buenas o no son buenas. Sí, exactamente. Estamos aquí haciendo un análisis del concepto de negocio de éxito que es el McDonald's, ¿no? Y que está ahí, es claro, o sea... Eso es así. Está claro que seguramente nos gustará comernos unas hamburguesas de otra manera o lo que sea, pero el éxito del negocio está ahí, ¿eh? Y ahí está, además, con todos esos datos que nos ha traído José, que yo creo que son bestiales, ¿no? Sí, espero no haber abrumado, porque realmente son muchos, pero hay que decirlos para que se vea la magnitud de lo que estamos hablando. Y lo que tú dices, ¿no? De que hay gente que, claro, porque no todos son, o somos sibaritas para comer, ¿no? Hay gente que come porque tiene hambre, ¿no? Sí. Y claro, si alguien que tiene hambre y quiere comer, se lo ofreces al momento, entonces tienes un McDonald's y sabes que vas a hacer 2 minutos, te vas al McDonald's. Claro. Después ya iremos lentamente, ¿no? A mí me tiene tocado muchas veces de estar haciendo una jornada larga y comer a las 5 de la tarde en el McDonald's, por meter algo en el cuerpo y porque tienes esa posibilidad. Al final no es una cuestión, evidentemente siempre nos gustará más otro tipo de cosas, no es el típico lugar para ir a comer todos los días. Tranquilo, charlando y tal. No, claro, o sea, es el típico sitio donde te paras, o bien porque los peques les das el capricho ese día, o bien claro, porque es una historia muy socorrida en un momento dado para comerte algo rápido, que es lo que estabas diciendo tú, esa clave del tiempo, y comerte algo que, bueno, pues te lo comes y no te sabe mal. Bueno, No, está bueno y mira, has llenado el estómago y perfecto. Y lo que tú decías ahora es muy importante, y no es que se me olvidara, pero bueno, lo de atraer a los pequeños, ¿no? Claro. Es la psicología, lo que le estás metiendo a los chavales pequeños, porque después ese recuerdo. Es que psicológicamente es muy importante el tener el recuerdo agradable del McDonald's. Y por eso te decía lo de los juguetes. Lo de los juguetitos. Claro, lo de los juguetes. Claro. O sea, el mayor distribuidor del mundo. O sea, no hay nadie que distribuya tantos juguetes a todo el mundo como McDonald's. Pero es que claro, es que está ganando a gente para el futuro. Claro. Esa gente no se olvida de las sensaciones de ir, pues tus hijas van contigo o quien sea. Y esa sensación, ¿entiendes? Después la vas a volver a repetir, querer repetir. Y solamente en McDonald's. Los colores te quedan marcados, la cajita, etcétera. Fijaos, dos detalles. La mayor distribuidora de juguetes del mundo y la mayor inmobiliaria del mundo. Sí, señor. Eso es McDonald's. Pero digo, ¿qué es McDonald's? En vez de hamburguesas. No, eso o sea, no es no es ninguna... eso es para atraer. No es ninguna coña, ¿eh? O sea, de verdad que es para... ojito, ¿eh? Porque, bueno, al final el que se convierte en franquiciado tiene que hacer una inversión importante. Quiero decir, no es cualquiera franquiciado de... No podemos ir ni tú ni yo. No. Entonces, bueno, por eso digo que cuando menos es muy curioso el conocer el funcionamiento de este gran monstruo como es el McDonald's, y sobre todo todo lo que significa, ¿no? Que es lo que está diciendo. Yo creo que los datos que ha dado José son muy significativos, ¿no? O sea, nos dicen claramente el volumen de este increíble monstruo, ¿no? Y cómo hacen ese concepto de rentabilidad del que hablábamos, ¿no? O sea, es alucinante, es un ejemplo increíble de cómo funciona una empresa de este tipo, ¿no? Sí. ¿Y cómo giró? ¿Cómo pivotó? Porque era una empresa que vendía hamburguesas hasta que dijo, curioso que esto no fue cosa de Ray Kroc, sino fue cosa de lo que después sería su gerente, ¿no? Que le dijo, no, pero tu negocio no es vender hamburguesas, tu negocio son las propiedades inmobiliarias. ¿Pero cómo? Pues sí. No, pero... O sea, que a veces tenemos en mano una cosa y en realidad pues, girar y hacer otra cosa que esté, pues funcione mejor, ¿no? No, claro, es para aprender. Y alguien que venga con esa mente preclara, que hay que tenerla para analizar y ver esa cuestión, esa visión de futuro, no todo el mundo la tiene, ¿no? No. Y esa es la clave de los grandes éxitos al final, ¿no? Sí, no, y aceptarla, porque lo bueno de él es que él no lo vio, sino que se lo dijeron. Claro. Y él dijo, ah, concho, pues es verdad, tienes razón. ¿Entiendes? Claro. O sea, porque a veces sí te das cuenta tú de las cosas, pero a veces rechazamos ideas de fuera, ¿entiendes? Porque no se adaptan a lo que tenemos en mente. Pero aceptar las ideas de fuera cuando dices, concho, tienes razón, aunque si cambio yo esto, me va a ir mejor, ¿no? A veces es difícil, ¿no? Es muy difícil. Mira, fíjate tú, el caso de los, que no lo dije también, es que me quedaron muchas cosas en el tintero, pero ¿por qué no tuvieron éxito los hermanos McDonald's con esto mismo? Pues sencillamente porque ellos eran unos perfeccionistas que querían que todo se hiciese a su manera. Entonces, ellos tenían el local montado a su manera y después tenían 2 o 3 locales más repartidos en Estados Unidos que controlaban ellos a su manera y no se podía hacer nada más. Nada. Entonces, cuando él empezó a gestionar las franquicias, abriéndolas, vio que él no tenía margen para hacer nada. Claro. ¿Y por qué ocurre eso? Esto le ocurre muchas veces, sobre todo a los autónomos, que son perfeccionistas. Entonces no delegan nada y solamente ellos pueden hacer las cosas bien. Entonces, ¿qué ocurre? Que claro, el tiempo es limitado y no tienes más capacidad que la que tienes. Entonces, pues, no puedes ampliarte, Claro. ¿no? Y eso es lo que él sí vio, ¿no? Cuando se deshizo de ellos, sobre todo, para poder él hacer ya lo que, digamos, lo que quisiera, lo que tenía. Después darse cuenta de que el negocio era el inmobiliario. Efectivamente. Querido José, un grandísimo trabajo una vez más. Muchísimas gracias, compañero. De nada, Gracias a ti. Nada, se nos va el tiempo como siempre volando, ya sabes, ¿eh? Pero, sí, ya ves. Pero, señoras y señores, esto ha sido la sección José Luis, con el gran José Luis Alcántara. Volverá. Amenaza. Josiño, muchísimas gracias. Bueno, nada, a ti. Buenas noches y a todos los que están ahí. Un besazo grande. Igualmente. Adiós. Chao, José. Juego yo. Adiós. Adiós. Bueno, pues nuestro querido José Lix, un día más, sin maravilloso trabajo indecible, impresionante, que da gusto escuchar. Nada, llegamos hasta aquí. Disfrutar de la cena, voltamos o martes, vale? Disfrutade, fase 2 mañán. Mi madriña querida, que desmadre. Un placer, ¿eh? Chao.